Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Kodax e Concello de Sanxenxo. Que tal, como están? Saúdos dende o Concello de Sanxenxo, hoxe dende este auditorio Emilia Pardo Bazán. No programa desta semana, o penúltimo desta tempada, vai nos visitar o mariñeiro e creador de contido Rogelio Santos Queiruga, que se estrea como actor na película Leo y Lou, que podremos ver nos cines este outono. Tamén vai estar aquí connosco o cociñeiro Xoanqui Ameixeiras, que nos vai ensinar algunha que outra receita. E como estamos na recta final deste verán, vamos recibir tamén o alcalde de Sanxenxo para facer balance desta campaña turística que agora está a piques de rematar. No apartado de eventos estaremos, por exemplo, na festa gastronómica dos produtos do mar da Illa da Arousa, no Sanxenxo e Día do Turista aquí en Sanxenxo ou no Río Verbena Fest de Pontevedra. Benvidos e benvidas, o Verán Verán, comezamos. Pois arrancamos o programa facendo balance do que de si o verán aquí no Concello de Sanxenxo. Para iso recibimos o alcalde Telmo Martín. Que tal? Moi boas, alcalde. Hola, moi ben. Bueno, se me permites, antes de nada, pues quixera preguntarte un poquinho como te atopas logo dese accidente que sufrías aí a mediados de xullo, non? O 13 de xullo. Como estás, alcalde? Bueno, ben, non pasa que, bueno, pues foi un momento complicado porque o verán é todo, bueno, sempre un momento complicado porque un accidente é un accidente, da igual a época do verán que sea, do ano que sea, pero é verdad que naquele momento pasín os primeiros días mal pensando todo o que nos tiñamos xa en pleno brao e todas estas cosas, pero afortunadamente hai equipo, as cousas funcionaron ben, eu encontrome ben, espero que a mediados de setembro poida xa empezar a utilizar as muletas e poder empezar a apoiar a perna bala. E, bueno, mirando o lado positivo, tamén me valeu para ver que as persoas que teñen mobilidade reducida, sobre todo que andan en silla de rodas, os temas que temos que corrixir, é o difícil que a veces unha beirarrúa mal diseñada ou mal executada, e iso sí que tomei nota de moitas cousas e, bueno, mirando o lado positivo, bueno, non hai mal que por ben non veña, aunque eu prefería non estar así por ben, igual que moitas persoas que sufren accidentes como o meu. Bueno, xa non dicías ti agora, o verán foi, como sempre, moi intenso aquí no Concello de Sanxenxo, dende o punto de vista turístico. Que balance se fai dende o Concello? Bueno, este é por costume facer o balance sempre despois do 15 de setembro, eu creo que o balance vai ser moi positivo, os empresarios do mundo do turismo falaron fai pouco e dixeron que o mes de xullo fora un mes moi bo, e, por tanto, eu creo que vamos a superar todos os récords de anos anteriores, que hubo anos moi bons xa en Sanxenxo. O que sí estamos analizando é que creo que Sanxenxo no verán debemos de intentar manternos aí, que iso é moi difícil, porque para manterte en calquer cousa tens que intentar crecer, e iso que vai a ser, seguramente, unha das cousas que temos que analizar e poder executar tanto desde o Concello como as entidades privadas que se dedican ao turismo, para que Sanxenxo non colase, digamos, por dentro duns anos. Eu vino moi ben, tuve unha oportunidade de velo moitas veces, como se dice, desde a barreira, pero vende observando moitas máis cousas a muller e poñendo foco nas cousas que, bueno, que che preocupan, e é iso que non quero, ter a fama, por exemplo, en Sanxenxo hai a fama de que aquí non se pode aparcar. Este ano tuvemos máis aparcamentos que nunca e eu comprobaba diariamente un aparcamento que puxemos na circunvalación, por entender ben, ao lado da estación de autobuses, e non estuvo nunca nin pola mitad. Incluso con momentos como aquí moi complicados, e temos que dicir ás persoas que veñen aquí que hai que camiñar tamén un pouco, e que non se pode estacionar o vehículo, hai que pasear e tal, esta sexa moi bonito para pasear, e non se pode desde esa zona ao centro de Sanxenxo, hai 800 metros, e, por lo tanto, non é unha distancia aí que... Me explico? Entón, é un tema que tiñemos e que estamos resolvendo ben. Ainda non rematamos, alcalde, este mes de agosto, pero no mes de xullo deixanos datos de récord, porque en canto a pernoctacións, teño por aquí o dato, máis de 197.000 pernoitas que tivemos aquí, un 3,5% máis con respecto ao dato do ano anterior. Supoño que tamén agosto irá máis ou menos na mesma liña, ou polo menos iso agardamos, uns datos máis que espectaculares, non? Eu creo que sí, pero hai temas que temos que empezar a analizar, que, por exemplo, eu pude comprobar de persoas que me chamaron
que a veces incluso os restaurantes e os sitios para picar auga estaban saturados, hai moita xente que dá servicio, por iso digo eu que temos que analizar todo moi ben e temos que empezar a facer a mellor un pouco máis de comarca, non sei se me explico, porque hai lugares tamén os alrededores que non pertencen a Sanxenxo, pero ao final somos todos... Compartir un pouco esta riqueza entre toda a comarca, non? E temos que facer algo sobre eso. Eu próximamente lle pedirei aos alcaldes dos salnesos, que estamos na mancomunidade, de facer un análisis de como podemos mellorar e abrirnos un pouco máis todos para que, oye, porque o Grove tamén lle pasa, creo que o mismo que nós, claro. Pois hai concellos como o de Meaño, incluso Ribadumia, que estamos aos Cambados mismo, bueno, todos os concellos, non? E estamos ben comunicados, pero a mellor temos que facer algo máis para que sea máis fácil desplazarnos entre nós. Bueno, falábamos de xullo, de agosto, pero temos aí tamén por diante setembro, que tamén é un mes moi importante. Setembro, últimamente, nos últimos estamos vendo que lle vai a pasar por diante a xuño, que sempre foi un mes bo. Entonces, pues bueno, pues setembro é un mes que estamos, eso que temos que tamén ter en conta, e así o estamos facendo. E bueno, eu creo que no futuro están cambiando as cousas. Galicia, digamos, que é o gran atractivo que hai agora dentro da Península Ibérica, está vindo moita xente de Portugal, está vindo moita xente do sur de España, e, por tanto, temos que aproveitar todo eso, hai no que facer ben, porque o turismo xa non ven solamente no verán. Ben, a xente xa lle gusta viaxar, son estancias máis cortas, de menos días, de 4 ou 5 días, pero esas son verdadeiramente as importantes, creo eu, porque un cando vai poucos días suele gastar un pouquiño máis, non? Entón, o que temos que facer é analizar como podemos aquilo que dixemos nós fai uns anos de Sanxenxo, 365 días diferentes, hai que potenciarlo de alguma maneira entre todos. E como se está a facer nestes últimos meses, nestes últimos anos, neste mandato que xa vai polo Ecuador, prácticamente xa vai medio mandato fora, pois para ese traballo, non, de cara a esa desestacionalización que sempre falamos aquí en Sanxenxo, dabas agora non unha idea de ampliar non o éxito de Sanxenxo a repartilo por toda a comarca do Salnés, supoño que tamén ao longo dos 365 días do ano. Pois claro, eu creo que a comarca do Salnés está facendo un bo traballo tamén a mancomunidade e, por tanto, que temos que potencialo. Pero eu, fíjate, no ano 2017, cando outra vez tivemos a sorte de empezar a gobernar en Sanxenxo, tiñamos todos a obsesión de que hai que facer eventos os fins de semana, todos, eu dicía incluso, oye, o ano ten 52 fins de semana, hai 20 ou 25 que xa non hai que facer nada porque xa ven a xente igual, pero hai outros que hai que ocupar. E resulta que non, que estamos analizando que a xente non ven aquí porque hai eventos, a xente ven aquí pola gastronomía, polo paisaje, temos o tema todo da Ría da Arousa, co tema ornitológico, que é un turismo importantísimo, o senderismo, que estamos facendo ahora varias rutas que temos que poñer en marcha, e vexo que a xente non quere grandes cousas, un cando mira quere estar nun sitio ben, descansar, nunha pensión, nun camping, nun hotel, non fai falta que sea de tape, sí que este ben, que hai xa calidade de servicio, e depois queren eso, pois pasear, mirar, e que temos un paisaje que non sei, pero a xente, oye, eu tuve unha oportunidade, bueno, por condicións do mundo empresarial de viaxar por moitas partes do mundo, pero non encontro ningún lugar tan hermoso como este, sinceramente o digo, sabes, non o digo con ningún afán, isto é maravilloso, isto é espectacular, é precioso, e iso é o que temos que facer, coidar o noso patrimonio, coidar o noso paisaxe, e a xente ven solo eso. E coidar tamén, alcalde, bueno, solo eso, non, porque a moitas cousas, non, que se poden vir a Sanxenxo tamén a gozar, iba a dicir, das nosas praias, temos moitas praias en Sanxenxo, 17 delas, mantendo aí ese récord en España, con bandeira azul, e xa de cara ao ano que ven, o Concello xa está a estudar medidas para seguir mellorando os servizos desas praias, por exemplo, unha rampla para mellorar a accesibilidade na praia, quizáis a máis emblemática, unha das máis emblemáticas que temos aquí en Sanxenxo, como é a de Silgar, pero custa moito, non, alcalde, manter 17 praias todos os anos, non? A praia de Silgar, para min, non é a máis bonita. Hai outras praias, eu teño que dicir, vou explicar porque nós temos praias maravillosas, a praia, a parte nosa da Lanzada, bueno, toda a Lanzada, que pertenece a grande importante ao Grove, pero temos praias de Major, de Montalvo, de Canelas, que é unha maravilla, claro. Hai praias moi boas, pero que ten a de Silgar, que é unha praia urbana que está abrigada do norte, que está orientada hacia o sur, que está na bocana da ría, que ten tal, que non ten un oleaxe grande, que é unha praia segura, entón danse unha serie de circunstancias. O paseo con tantos servizos ali ao lado, non? Eu prefiro ir a outra praia, eu de feito, antes, cando íamos a praia, íbamos a Canelas ou a Montalvo, non? Pero quero dicir eu de que a praia de Silgar, que sí que ten esa fama, ten esa cosa, foi a primeira praia en ter bandeira azul de España, o sea que é unha praia urbana, vale?
Eso hai que telo en conta tamén. Entón, por eso se masifica moi rápido. Por exemplo, o outro día, o mércores pasado, que choveu un pouco, resulta que a xente estaba a praia a tope, a xente non marchou da praia, chovendo meteronse a bañar todos. Eu estaba vendo desde a casa e vía que a xente se metía a bañarse na praia cando chovía e disfrutaban chovendo, que eso é único. Ti meterte, ou mira, no inverno pasear por unha praia como a de Silgar chovendo, esa é unha sensación que eu invito a calquera persoa que non vive ao lado do mar que proben esa experiencia, é unha experiencia maravillosa. Pois todo eso, que non costa cartos, o que costa cartos é mantelo ben, mantelo seguro, mantelo limpio, e todas as cousas, non? Bueno, é manter todo mantento das sendas e todo iso que estén ben. Pero digo que non exige moito, o turista que ven por conocer a zona porque lle encanta estar aquí. Temos un microclima por moi importante, temos unha temperatura media de 15 graus e medio anual, o mismo que ten Alicante. En cambio non temos a fama turística como Alicante, por eso digo que temos moitas cousas boas. Bueno, decíamos, un verán, como sempre, con moitísimo ambiente, con moitísimos visitantes aquí no Concello de Sanxenxo, e moitos deles que se moveron polo Concello nesas dúas liñas de autobuses circulares, desta volta neste segundo ano con este servizo, sen esa lanzadeira dende Nantes, pero queríache preguntar, alcalde, bueno, pois como funcionaron estas dúas liñas que permiten, non, aos visitantes pois deixar o coche cómodamente nun punto e logo circular neses autobuses. Os visitantes e os traballadores que veñen a traballar a Sanxenxo, que son da zona da comarca, que non son justamente de Sanxenxo, que poden deixar na carretera, por exemplo, a carretera que ven de Vilalonga para Sanxenxo, son 5 kilómetros que poden deixar en calquer lado o coche e subirse no autobús estatal. É verdad que non hai a lanzadera porque comprobamos que as persoas non queren deixar, que preparamos tú ali no Parque Empresarial nunha parcela nosa propiedade municipal para que fora, pois non quixeron, se utilizou a parcela para outras cousas de caravanas, etc. Os que querían ir ali porque hai un sitio onde coller agua, tamén onde depositar as aguas sucias e todo eso. Pero sí que temos que mellorar porque nos solicitan desde a zona de Dorronda, a rotonda que está onde está a Casa de Cultura, que o fagamos. Eu creo que o que temos que facer para mellorar é facer igual as dúas líneas circulares, pero mellor hai que mirar o tema das frecuencias, o mellor non estamos indo acertando ao 100%, ainda non estou convencido de todo que o estemos facendo ben ao 100%, e, polo tanto, entre as peticións que fan os veciños e o estudio que nos dá a Policía Local e tamén o que nos dice a concesionaria do servicio, pois a ver se po ano que ven o melloramos. O que está claro é que subeu para quedarse e hai que mellorar, lóxicamente, pero xa non se pode concibir Sanxenxo sen esas dúas líneas ou máis no futuro e ampliarla hacia a zona de Dorronda. Bueno, estamos ademais no arranque de todo, non? Porque estamos xa ás portas de setembro, arranque do curso político, arranque tamén do curso escolar e arranque tamén pois de comezar con moitos proxectos que igual no verán, pois quedaron aí un pouco paralizados. Aquí en Sanxenxo poderíamos falar de moitos proxectos e de moitas melloras que temos, por exemplo, aquí neste mesmo auditorio no que estamos a gravar hoxe o verán, e tamén, por exemplo, nos distintos centros educativos, pero un en especial que vai ser obxecto dunha mellora moi importante. Estamos a falar do Colexio da Florida, cun investimento moi importante. Non sei que prazos se barallaban para ese proxecto e un pouquiño, bueno, que vai supoñer, non, toda esa mellora que se vai facer ali. Bueno, eso vai a supoñer unha inversión, eu creo que por encima, o conselleiro dixo entre 4 millóns e medio e 5 millóns, eu creo que vai a estar por encima dos 5 millóns e que se van a comenzar as obras a final no segundo semestre do próximo ano 2026 e que teria que estar rematado na súa totalidade pois no ano 2028. A mí parecen unhas fechas boas, asumibles. Nós propuxemos a Consellería fai uns meses de facer un novo colexio para ter, pois, digamos, 3 colexios prácticamente novos, que son o de Vilalonga, o de Porto Novo e o de Sanxenxo, non? E fixeron un estudio e nos dixeron, mira, nós non somos partidarios de vaciar un colexio e repartir os nenos por outros colexios mentre se fai o colexio novo. Se queredes un colexio novo, hai que darnos outra parcela e facemos un colexio novo. Entonces, dixemos, que podemos facer? Pois facemos unha reforma integral que prácticamente é un colexio novo. Entón, dixémonos, pois é mellor, porque así os nenos siguen utilizando ese colexio. Pareceu-nos acertado porque non queríamos. O Colexio da Florida está nun sitio emblemático, ten unhas vistas preciosas, está prácticamente no centro da vila de Sanxenxo, está, bueno, en Padriñán. Eu creo que van a agradecer un colexio que ten máis de 50 anos agora que siga no mesmo sitio, non xa tamén por historia, por comunidade, por moitas cousas máis. Eu quero agradecer á Consellería, que o Conselleiro viñero outro día, Román Rodríguez, a dicir, isto é unha realidade, está falado co presidente, vai se executar e punto. Por tanto, é importante, pero non é menos importante a reforma que estamos facendo por máis de 3 millóns de euros ao colexio de O Cruceiro en Vilalonga, que foi
cando fixemos o colexio novo, cando a Xunta fixo o colexio novo en Villarón, a nos rebel, dixemos, non vamos a tirar todo o colexio, porque dicía, hai que tirar todo, vai ter aparcamento, non, vamos a aproveitar o edificio máis novo, reformámoslo e facemos unha escola de hostelería nuns ciclos dual, que é entre o privado e o público, pois preparar a xente que fan falta camareros, cociñeiros, bueno, todo o que sabemos que fai falta aquí, e iso vai ser unha realidade, espero que este listo para este final de ano poderlo xa estrenar, non? Entón, despois estamos facendo outras pequenas reformas en Portonovo, e aquí tamén gastamos, bueno, invertimos 1.200.000 euros aquí no auditorio onde estamos, quedou completamente novo, parece que non se fixo nada, fixeronse moitas cousas, porque o que non se ve o que está detrás, non? Entre bambalinas, que se dicir, non? Non se fixeron moitísimas cousas, sí, agrandouse o escenario, é verdad que se perderon aí 18 butacas, pero eu creo que era necesario fazer todo isto, porque empeza a haber en Sanxenxo un tema cultural moi importante, hai que dar ás asociacións, pois tamén ese espacio que necesitan para ensayar e para despois actuar. E outro proxecto tamén no Centro de Interpretación da Telleira, recibistes 3 ofertas, contanos un pouquiño en que vai consistir ese proxecto? A Telleira foi unha... Ali é onde empeza, digamos, o límite co Concello de Meaño. Esa na etapa, a miña como alcalde de outra vez, dixeron, oi, había que rescatar isto, que era unha tilleira, de facer ali ladrillo, de facer ali teñas, vamos que rescatar isto, empezar a facer cousas para recuperar a fachada marítima norte, a ría de Ría de Arousa, que é gran olvidada sempre, que foi gran olvidada por parte nosa, sobre todo, por parte do Concello, e compramos aquelo reformamos naquela ocasión, unha reforma moi grande, e depois fixos ali un museo, por digamos, hai niños ali dos páxaros e hai cousas ali e tal, pero quedou un pouco morto todo eso, utilizouse, digamos, como almacén de moitas cousas, non? Entón, o que fixemos foi vaciar todo eso e meter unha reforma de cerca, eu creo que son 7 casi, ao final vai chegar 1 millón de euros aí a reforma, e para que vai a servir? Pois para ter ali o que son as dependencias de todo o que é o tema de medioambiental, onde están as oficinas de medio ambiente que están ahora mesmo ali frente á gasolinera en Villalonga, pasaránse para aí, e vais utilizar para poñer en valor todo o que é a zona da Ría de Arousa. Estamos en contacto con Save Birley, que é unha ONG moi importante a nivel mundial, por o tema todo do tema ornitolóxico, e esperamos firmar con eles un convenio para que teñan a súa sede para todo Galicia, que teñan aí, pero bueno, esta é unha cousa que estou dicindo ahora aquí, espero que non se me enfaden. Sí, porque eu tamén lle quero meter un pouco de presión, porque eso... Claro, pois estaría moi ben, claro que sí. Sí, porque eu creo que é unha zona que para recuperar, non entre a zona do Grove e a Lanzada, a zona nosa, da zona do Grove e a Lanzada, onde hai un lugar privilexiado para todo iso, non? Hai que protexelo e hai que deixar convivir as persoas que teñan casa aí, tamén o cuidado que requere esa zona de aí tan importante que ten moitísimas proteccións e convén poñelo en valor tamén, non? Bueno, eu creo que se están facendo moitísimas cosas, é verdade que non quero agora presumir, pero o bombardeo de cosas que vamos a empezar a facer a partir do 15 de setembro, porque ahora están paradas porque non queremos molestar tanto, que xa hai molestas demais para os veciños, empezar a facer moitísimas cosas que son necesarias neste concello. E te preguntarei ao alcalde, pois algunha desas cousas que quedaron agora un poquinho paralizadas no verán, porque é lóxico, non? Pois como se vai retomar esa axenda e que proxectos son prioritarios agora mesmo no despacho do alcalde? Temos no núcleo de Padriñán, vamos a invertir uns 500.000 euros para poñer ben o núcleo de Padriñán, que é importante. O núcleo de Allos tamén vamos a invertir outros 500.000 euros para facer, pero eso están xa as obras adjudicadas, van a empezar. Ao lado da Capilla de Erra tamén se vai facer ali unha humanización con casi 300.000 euros, que é un tema importante. Estamos co tema de rematar o que é a senda toda de Dorrón, porque quedou sin rematar a salida que ten que ser hacia o Concello de Meaño. Estamos negociando o Concello de Meaño se despois se pode ter que facer o Concello de Meaño de seguir todo por aí, porque é unha ruta maravillosa. Temos que salir desa ruta, cruzar a carretera PO 308 para chegar á Praia de Areas en condicións de seguridade para as persoas que utilizan a senda. Bueno, hai moitísimas máis cousas, porque nos falta ainda máis cousas por licitar, pero hai un tema que nos falta, que para min é un dos máis importantes a nivel de como executar esa obra tan importante, que é unha obra que vai a estar alrededor dos 6 millóns de euros, que é o novo mercado de Sanxenxo, onde vai estar a Biblioteca Municipal, unhas aulas de lectura como Dios manda para as persoas que están ou facendo, opositando ou estudiando, e queren un sitio pois cómodo e tal para concentrarse nos seus estudios, na súa preparación. O mercado de Sanxenxo, que vai ter 2 plantas que vai ser importante, van a salir tamén unhas 37 plazas de aparcamento. Esa obra queremos licitar para que se empece a executar no primeiro trimestre do ano 26 e que se remate para o Nadal do ano 26. É moi complicado, moi difícil, pero bueno, vamos a intentar a ver se o conseguimos. Bueno, pois, como sempre, moitas cousas encima da mesa do alcalde de Sanxenxo. Se che parece, Telmo... Quedaron outras moitas, pero non se me falaran os veciños. Pero o programa ten que rematar en algún momento. Non falei da humanización da revolta, non falei, claro, é que hai moitas. Temos que a travesía en Portorba, a travesía real, tamén se vai a rematar ao lado do mercado. Bueno, é igual, non quero pensar moito, pero pídelle disculpas ás persoas que ao mellor non estamos facendo a reforma da Casa de Cultura de Nantes,
antes tamén estamos en moitos sitios, pero non... Pero todo que non este contado, alcalde, para iso están tamén os compañeros aí das novas, que xa sabes que vimos prácticamente todas as semanas a contar algunha desas boas noticias aquí a Sanxenxo. Dicía que se te parece, volvemos a facer un pouco de balance, pero xa un pouco máis distendido sobre pois esas cousas que se viviron ao longo deste verán aquí en Sanxenxo. Por exemplo, tivemos moitísimos concertos. Este ano foi un fervedoiro musical aquí ao Concello de Sanxenxo, en parte grazas a ese Festival Costa Feira que trouxo, teño por aquí anotados, a Sebastián Yatra, Camilo Ouleiva, pois na súa edición deste ano, que moveu como xa é habitual a moitísima xente, moitos seareiros que se achegaron de moitísimos puntos de Galicia pois a gozar desta proposta como de outras moitas. Non ti dicías, por exemplo, na presentación deste festival, que claro, que xa leva aquí en Sanxenxo uns cantos anos e que o Concello non tivera nunca que aportar un peso, pero que claro, que estaba collendo tanta entidade que se cadra, había que poñer enriba da mesa pois ou estudar, non, a posibilidade de facerlle un patrocinio dende o Concello. Non sei como estades valorando iso de cara ao ano que ven ou... Eu son partidario dunha cousa, quero dicilo, digo, a músico que quere vender ten que pagar, vale? Eu estou de acordo que temos que potenciar, porque a mí se me dice oye, pues ven un grupo de gaitas aquí galego que hai que tal, todo que é música nosa, que tal, eso sí que hai que subvencionarlo, axudarlle e tal, unha ópera ou que sea tal, unha tal. Pero a música esta de que xente vai a bailar a pasar, van a disfrutar... A comercial, digamos. A comercial hai que pagar. Entonces, nós estamos moi agradecidos a esta empresa que decidiron, os rapaces, por botar en marcha fai 3 anos este tema no parque empresarial, e nós vimos aí un tema moi importante para nós, que digamos que no centro de Sanxenxo, en Porto Novo, pois que estar facendo ruido ás 7 da mañán pois non parece moi lógico, non? Porque buscar o punto de equilibrio entre o descanso e a diversión é moi difícil. A veces cada nos estar no centro dunha cidade ou dunha vila, como somos nós, que estamos máis de 120.000 persoas aquí no verán. Entonces, eso vemos moi ben, e resulta de que hai algunhas protestas, o primeiro ano houve moitas, o segundo ano houve, pero xa houve menos, este ano houve moitas menos, de que ali como están, teñen autorizado, creo que hasta as 5:30 da mañán, que se pode autorizar, vale, porque creo que podemos autorizar hora e media máis das 4 da mañán, que é un horario que se pode autorizar por lei, pois ainda non estamos conseguindo, pois digamos que baixar o nivel de ruido ao nivel que nós queremos, pero parece ser que queren facelo, que as cousas non van mal e que queren facer aí pois unha obra importante para que eso xa non haxa ningún ruido por fora. Eu creo que nos vai a vir moi ben todo eso. Por tanto, estamos agradecidos, pero non somos partidarios de andar a dar subvencións para o tema dun negocio da música comercial, como ben decías. Eu creo que nos ven moi ben. Outra cousa distinta, por exemplo, cando veu aquí ao centro Juan Luis Guerra, que tivemos a mala suerte que pouco máis de media hora que choveu. O único día que choveu, non este verán prácticamente. Non puxemos un céntimo, si é verdad que deixamos o espacio, axudamos con o autor, que é normal facelo, e vennos moi ben tamén. Non recordo en que fecha foi de xullo ahora mesmo, pero... Sí, o 18, 19, pode ser, o final de xullo pode ser. Sí, foi porque eu xa estaba mal que non pude ir, pero quero dicir de que mala suerte que estuvo un tempo cojonuda, solamente choveu ese día na hora do concerto. Ese e hoxe non que estamos a gravar o programa, non? Eu escoitaba desde a casa e dixeronme que estuvo ben, que a xente quedou contenta, tal, esperemos que algún ano poida vir, porque é un gran artista, depois hai que pagalo, o que queira velo, que o pague. E nós, os de Costa Feira, o que lle dixemos é que estaríamos dispostos, en maneira de axudar, que en Semana Santa, que en vez de facer a presentación xa encima do verán, que en Semana Santa que fagan a programación e que fagan un concerto, en vez de facelo aí, que o fagan na Plaza do Mar aquí na Vila, no Porto de Sanxenxo, non en Semana Santa, no sábado ou así, pois eu creo que podía ser unha cousa, aí si estaríamos dispostos, ao mellor, e sería bo de facelo, facendo a presentación do que vai a ser o Costa Feira despois. Eu estou de acordo que hai que axudar, pero non estou de acordo en hai outras necesidades, outras prioridades, nos concellos sobre todo, e non dar cartos para a música comercial. Eu creo que eso é un negocio, e así eu dixen unha vez a un artista que costaba un tal, e dixen, bueno, pois entonces poñemos á venta 5.000 entradas a 100 euros, xa son o que ti pides de caché, de tal. Non, pero eso non pode ser, son moi caras. Claro. Oye, pero entón que pasa, que non o vales, entón por que o pides? Porque se os vales, venderás as entradas, digo eu, non? Ou non é así? Bueno, pois xa está. Bueno, pois xa falamos do Costa Feira, tamén do concerto de Juan Luis Guerra, pero tamén houve moitísimos eventos por todas as parroquias, como sempre, como no verán, e agora estamos metidos de cheo nas festas aquí de Sanxenxo, que arrancaron o pasado día 24. Supoño que estes días é un non parar no Concello con todo o que hai, para que veciños e visitantes, que ainda temos moita xente que está gozando ainda do que queda do verán, pois pasen unhas datas de diversión e tamén
de cultura con toda a programación que se deseñou, non? Sí, eu creo que sí, eu creo que a Concejalía de... Antes, eu aquí hai que recordar que había unha concejalía que era de Educación e Cultura, que levaba Paz Lago, entón, cando fixen, digamos, neste mandato do 2023-2027, eu considerei moi importante o tema dos maiores, os temas de servicios sociales cada vez van a ser máis importantes, e entón unha concellería con experiencia, pois na frente dunha concejalía moi importante, e dividín a Concejalía de Cultura e Educación con dúas concelleiras, nunha está Ana Tiparada e noutra está Elena Torres en Cultura, e Elena Torres eu creo que está facendo un traballo xa neste terceiro ano que fai, pois creo que é un traballo bastante bo e que está dando os seus frutos. O feito foi o outro día en Portorobo que se cambiou a ubicación de algunha cousa, hai que mellorar cousas, ainda non está ao 100% como me gusta a min, pero eu creo que sobeu para quedarse e recortouse tamén o espacio do tempo das festas, porque é normal, en Sanxenxo o mesmo, en Sanxenxo creo que o máis importante, para min hai cousas moi importantes, pero o día 4, que é o día Santa Rosalía, feira da cebola pola mañán, e, bueno, despois a verbena, tirada de fogos pola noite, que é moi tradicional, que ven moitísima, miles de personas veñen a Sanxenxo ese día 4, xoves 4 de setembro, eu xa aproveito para invitar aquí a todas as persoas, esperemos que o tempo acompañe para poder facer a tirada, e tamén, acordándome deso, mandar aquí pois, un mensaxe de apoio a todas aquelas persoas que sufriron con todos os lumes que hubo en Galicia, en toda España, e que é lamentable todo o que está pasando, e que estemos pasando por estas cousas no siglo XXI, cando, bueno, non vou falar de política que non interesa, pero estou indignado como español de que non se pudera actuar de outra maneira. O outro día escoitei a unha persona experta de como se tarda tanto entre administracións en poñerse de acordo para tomar unha decisión. Algo que a maioría non conseguimos entender. Se podía ser eu que non tardaba nin 3 segundos tomar a decisión correcta que hai que tomar, e punto. Non hai que estar pensando o que dirán, senón a executar o que ti crees que está ben para resolver o problema no momento inmediato. Non? Bueno, falabas dese día de Santa Rosalía, pero que antes dese día, alcalde, tivemos outro día importante aquí, como é o Día do Turista, con o San Xinés, non é San Xinés, perdona que te digo, non. O San Xenxo, non? San Xenxo, é que iso é unha cousa, claro, San Xinés en castelán, San Xinés en galego é Xenxo. San Xenxo, claro. Entón, o nome San Xenxo ven de San Xinés de Padriñán, que é o nome da parroquia, Padriñán, San Xinés de Padriñán, en galego é Xenxo, pero antiguamente, cando vieron os madrileños, empezaron a San Genjo, San Genjo, San Genjo, e tal, e quedou tal. Entonces, Xinés en galego é Xenxo. Xenxo, de ben o nome, foi o outro día, moita afluencia, eu sei que levamos 500 kilos de sardiña, non sobrou ningún, e, por tanto, se lle metes un kilo para 3 ou 4 personas, pois mira cantas personas pasaron por aí a comer sardiñas e tomar viño. Pois, efectivamente, máis de 500 kilos que se repartiron este ano, como ben dicía o alcalde, nese día do turista, nesa multitudinaria sardiñada, e nós, por suposto, pois non quixemos perder nada, nin en esa sardiñada, nin tampouco esa feira de artesanía que se instalou ali tamén para a ocasión. Vémolo todo na seguinte reportaxe. Moi boas, amigos de Verán, que tal, Dani? Eu xa estou aquí no Concello de Sanxenxo. Por qué? Porque hoxe son as festas de Sanxenxo e o Día do Turista. E non vos perdades detalle porque para acabar hai unha sardiñada espectacular. Vamos a ver cantos turistas localizamos hoxe aquí, en Sanxenxo. Temos un poquinho de todo, estos son instrumentos tradicionais, musicais, e, bueno, desde os pandeiros, as panderetas, bombo, tamboril, que hai por ali, as tréculas, logo os carrizos, que tamén, estos serían carrizos, que máis temos culleres por aquí, estos son zambombas, un poquinho de todo para facer a festa. Aquí temos un poquinho de coiro feito humildemente, artesanalmente, desde unhas sandalias, unhas pulseritas, uns bolsos, mochilas, rilloneras, pendientes, un poquinho de todo con potro, becerro, baquetilla. Bueno, estamos aquí con Mónica, caseta número 6. Que podemos comprar hoxe por aquí, Mónica? Pois no meu caso, xollaría cerámica. Isto é artesano? Sí, completamente. Fago o que cerámica artesanal, simplemente que en vez de leválo á rama utilitaria, leveino a xollería. Que original, vexo que tes pendientes, tes anéis por aquí. Sí, anéis, algún colar. Moi ben, Dani, estamos aquí con David, apicultor. Xa vedes a de produtos que ten por aquí. Contanos, David, que pode comprar hoxe a xente no teu posto? Pois mira, o produto estrella que é a mel, porque somos apicultores, temos tamén uns detalliños para a xente, temos xabóns artesanais, temos aquí unha variedade de xabóns para pieles de todo tipo, para hidratar, para curativo, temos tamén un bálsamo labial, temos tintura de propóleo.
un pouquiño que é o produto da colmea. Bueno, Alfonso, como levamos o día? Bueno, pues a verdad que bastante ben. Pensamos que íbamos a ter algo máis de apuro, pero bueno, somos un par de personas menos que de costumbre, pero isto vai ben vento en popa todavía. Vai vento en popa, non? Sí. A xente demanda sardiña. Sí, demanda sardina, de feito, mira, temos unha cola que chega aproximadamente sobre 100 metros de cola. Me voy pa'l pueblo, voy a vacilar. De Ponferrada, en León. Del Bierzo, sí. ¿Es la primera vez que estás en la fiesta? Sí, la primera vez, sí, primer año. Y a repetir seguro. Hombre, tiene toda la pinta que sí, ¿eh? Todo ahí, sardinitas, vino, o sea, sí señor, muy buen ambiente. ¿Qué más se puede pedir, no? Hombre, y mira que el día que hace, o sea, que genial. De Córdoba. De Córdoba. Sí. Hasta Córdoba llega el olor a sardinas. Hasta Córdoba. ¿Y qué tal? ¿Que es la primera vez que están por aquí? No, venimos de siempre. Mi padre venía aquí ya y nosotros llevamos aquí toda la vida. Vais manteniendo la costumbre entonces. Vamos manteniendo la costumbre, sí. Y bueno, ¿qué es lo que os trae a Sanxenxo? ¿La sardina, la fiesta? Todo, ¿no? Sardina, fiesta, Todo, playa, todo. maravillosa, La ría el está tiempo, la ría, preciosísima todo. que tenemos. Mira Las cómo sardinas, están. fíjate cómo las hemos dejado. Espectaculares. Hemos dejado, vamos, las raspas y eso, porque ha habido gente que se ha comido hasta la cabeza. Realmente, enterito. Muy bien. Venga, por vosotros. Mira qué rico. Dentro de 3 días, 94 años. Pues está estupendamente. Sanxenxo, qué bonito es andar de parranda e dormir de pé. Comer as sardiñas, que sabe moi ben. Andar en Sanxenxo, qué bonito es. Pues como un año más, pues de maravilla. Nosotros somos ya habituales. pero este Somos año muy bien nosotros. organizado todo. Estamos con muy buen ambiente. Y la gente, pues un día de celebración y de fiesta, ¿no? Todo el mundo ven a Sanxenxo. Hombre, Todo o mundo, de toda España chegan aquí. cada día ve máis xente, cada verano ve máis xente. Me voy pa'l pueblo, voy a vacilar. Moi ben, temos aquí 500 e pico kilos de sardiña, casi 600, e de momento vamos moi ben. Van asando, van salindo, vanse despachando, todo en cadena perfectamente. Os asadeiros van funcionando como teñen que funcionar, e todo perfectamente. E a xente contenta, claro está. A xente contenta. A xente, sabes o que pasa? A xente ven 2 e 3 veces. Eso quere dicir que as sardiñas están boas. Se non volverían, lógicamente. Cada ano máis xente, eso é verdade. O ano pasado foi un éxito total, este ano xa vedes onde chega a cola, pero é increíble, cada ano aumentamos un montón. De feito, o ano pasado, creo recordar que se compraran sobre 400 kilos de sardiñas, este ano son máis de 500 kilos. Merengue pa' ti. Bueno, Dani, eu aquí vos deixo, vou a ver se jano pa un platiño de sardiñas. Veña, hasta a próxima. Bueno, pois, día importante ese día do turista aquí no Concello de Sanxenxo, como día importante tamén vai ser o vindeiro día 4 de setembro, día de Santa Rosalía, con esa feira da cebola que xa nos adiantaba o alcalde. Ademais, alcalde, xa temos os nomes, xa están desvelados os nomes das cebolas de ouro, non? Sí, efectivamente, sí. Temos xa 2 persoas, unha de Sanxenxo, que é Maruja, e outra é Pepe, que é que non me acordo o apelido. Temos a Maruja Cacabelos e Sí. o profesor que é Pepe Álvarez. Bueno, Maruja Cacabelos é unha persona que leva toda a vida colaborando coa Feira de Cebola e levando premios, ademais, que outro día me dicía, é como fago o alcalde, porque eu estou facendo aí un tema moi bonito, entón, non vou, si te presentas igual... Claro, non lle vai dar tempo a estar a todo, claro. Sí, ojalá, estaba moi contenta, moi tal. E Pepe, que é unha persona que estuvo aquí, unha persona que leva a Sanxenxo no corazón, e como sempre damos 2 cebolas, unha persona de Sanxenxo e outra unha persona de fora, pois este ano foi así. O tema deso importante é que antiguamente, desde o Concello, a mí non me gustaba moito, dicíamos nós quen era, quen non era un pouco así, sabes, porque aparte hai unha cousa, hai unha condición que temos que a quen se lle dé ten que vir ese día a recollelo, pero non vale que mande tar, a non ser que sea unha cousa de fuerza maior ou tal. Entón, decideu Helena, como bo criterio, facer como un xurado coas asociacións todo o Concello, entón fanse propostas, aí debates, e nós estamos aí, e sale sempre o tema por unanimidade, gustoume moito como foi, sí, moi ben, moi ben. Bueno, pois, se che parece, alcalde, imos repasar a programación dese día tamén importantísimo aquí no Concello de Sanxenxo, ese vindeiro xoves 4 de setembro, día de Santa Rosalía.
A xornada vai comezar ás 10 da mañá con animación musical polas rúas con a Viñadoira e a banda de música de Sanxenxo e a continuación a apertura dos postos da 43ª edición da Feira da Cebola. A partir das 12:30 vai ter lugar a entrega de premios e tamén esas cebolas de ouro e a continuación concerto da banda de música de Sanxenxo. Pola tarde temos a 7 misa e procesión con tirada de fogos na honra a Santa Rosalía, cantada polo coro parroquial de San Xinés de Padriñán e ofrenda da danza de Río Frío a cargo de a Viñadoira. Aínda na parte relixiosa, pero xa ás 10 da noite, temos a procesión nocturna para recoller a imaxe da Virxe do Carme. E a continuación, verbena coas orquestras Olympus e Marbella, seguida dun espectáculo de pirotecnia na praia de Silgar. As festas van rematar o día seguinte, o venres 5 de setembro, día que está dedicado á Virxe do Carme. Bueno, pois xa acabamos de ver alcalde, moitísimas propostas nestas festas que temos, así que só nos resta facer o convite para que todo o mundo se achegue a gozar tamén da Santa Rosalía e desa Feira da Cebola, non, alcalde? Oxe, aquí perseguía podemos tomar a día, Dani. Pois veña, pois rematamos a entrevista, alcalde, como sempre, moitísimas grazas, con Martín Codas, un placer. Un placer. Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Codax e Concello de Sanxenxo. Aquí seguimos no Verán, Verán, imos agora ata Pontevedra, o Río Verbena Fest. A cidade vibrou con algúns dos artistas máis recoñecidos no momento neste festival que vai xa pola súa cuarta edición, un evento que se consolida como unha cita ineludible no calendario pontevedrés. Milleiros de persoas asistiron ao recinto do Pazo da Cultura para gozar do directo dos seus ídolos. Había ganas de festa e xa a primeira xornada non defraudou. Pasou polo escenario do Río Verbena efecto pasillo, co que Malla, repasando os seus 40 anos de carreira, a Andrés Suárez, co que foi o seu único concerto en Galicia, Loquillo coa xira Corazones Legendarios, Big Noise e Xoel López, que subiu ao escenario cun repertorio especial deseñado para a súa actuación en Pontevedra. Na segunda xornada, o cartel estaba pensado para un público máis novo. Álvaro de Luna, Carlos Adnes e Nil Moliner puxeron o público a bailar nun completo día que abriu e pechou con talento pontevedrés, Javier Lago e DJ Sergio El Indio. Así falaban para Canal Rías Baixas a algúns dos asistentes ao Río Verbena Fest. Viviendo nosotros aquí, bueno, nos cuadra maravilloso genial que sea aquí, además finales de verano, finales mediados de agosto, para despedirse, está claro, y además perfecto. Después de las fiestas aquí de las peregrinas, maravilloso, maravilloso. Intensa. Porque entre hoxe e o de mañá son moitas horas, o que pasa que o cartel de hoxe nos chifla e mañá vamos descubrir un montón de xente, o sea que a ver que tal vai. Diversión, pasalo ben, como son todos os festivais de Galiza, bailar, aprender e coñecer grupos novos tamén. Moito calor, pero ben, moitísimo, pero bueno, hai que estar en primeira fila sempre, para intentar ver os nosos grupos e intentar aproveitar un poquinho, a verdade. A min encanta, me vin o ano pasado por primeira vez e volvín este ano. É o seu primeiro festival e creo que é mellor vir un viernes que non un sábado que va a estar máis ataigado. Onde tamén houbo moita música ao longo deste verán foi na terraza de Martín Codax. Pola adega pasaron ao longo das últimas semanas moitísimos artistas, por exemplo, La Bien Querida, Guadi Galego ou Eladio e Los Seres Queridos, entre outros moitos que participaron nunha nova edición dos xoves de Codax. Tamén foi todo un éxito as tardes do Atlántico, un ciclo no que se mestura o viño con propostas gastronómicas partindo de creacións elaboradas por cociñeiros galegos emerxentes. Sé que hay un loco muy dentro de mí y aún se retuerce. Pois de novo un ano cheo de visitantes donde as nosas propostas especiais como son as tardes do Atlántico, os xoves de Codas e logo tamén para a marca Alma Atlántica os anos de Codas, pois con un cheo absoluto, moitísima demanda, nos queríamos que fora moito máis o foro que temos na terraza, pero é o que é, e sobre todo moi sorprendidos pola acollida do noso programa de visitas e catas que tamén tivo un cheo absoluto. No quiero perderlo, no quiero perderte,
Este ano, ademais, tivemos o honor de gozar da presenza de dous artistas tan valorizados hoxe en día como son Valeria Castro e como é tamén Israel Fernández con toda a descarga flamenca. Por suposto, despois a compañía da Ben Querida e de Pedro facendo tamén unhas actuacións moi divertidas e moi valoradas polo público e sobre todo fixemos pois un pouco ese pasiño hacia unha música un pouco máis intimista con Valeria Castro, onde fixemos todo o auditorio sentado, unha experiencia nova que o público, a verdade, agradeceu moito. Y ya no sé si ahora solo soy yo quien toma las decisiones. Solo me canta y me obliga a seguir si quiero dormir. A nosa entrada no territorio gastronómico, onde cada ano tentamos de traer pois cociñeiros emerxentes, ese talento que temos, pensamos que a raudales en Galiza e que ao mellor non ten tanta visibilidade como podan tener outros cociñeiros máis coñecidos, pero que estamos seguros de que en 2-3 anos dan ese paso porque, bueno, o día a palabra, son emerxentes, están a facer unha grande labor no cuidado do produto, na posta en valor do territorio, da gastronomía galega. Tentamos facer esa maridaxe cos nosos viños. De novo, pois, a demanda supera as nosas previsións. Bueno, pois foron 5 grandes venres de seráns de Alma Atlántica convertidos nunha festa en torno a ese ambiente máis informal, máis, se queres, máis lúdico que ten os espumosos e que ten os espumosos de Alma Atlántica. Estarei subindo Tivemos un pouco mezcla de todo, sobre todo público galego, pero tamén moitísimo visitante de fora, especialmente de Madrid, cerca dun 20%, e tamén un porcentaxe importante de público estranxeiro, que cada vez achégase máis ás Rías Baixas e a Galicia, e un perfil de público quizáis máis novo este ano que outros anos, polo que vemos que o interés por o turismo está a chegar a públicos máis amplios. Antes quizáis a idade era maior, agora é quizáis algo máis nova, e sobre todo con moito interés por coñecer o que é a cultura do Sarnés e a cultura das Rías Baixas e do Albariño. Pois nada, aquí continuamos no Verán, penúltimo programa da tempada e agora recibimos o cociñeiro Xoanqui Ameixeiras. Que tal? Moi boa, Xoanqui. Moi boas, que tal? Que tal? Como vai todo? Moi ben. Todo ben? Sí, moi ben. Bueno, pois temos moitas cousas das que falar. Temos aquí 2 libros con receitas túas, moitas cousas que andiveches a facer tamén últimamente por aí, por exemplo, no Concello de Valga, despois xa falamos de todo iso, pero se che parece, comezamos por este O noso mar no teu prato, un libro con receitas túas. Contanos un pouquiño que podemos atopar aquí. Peixe. Moito peixe, non? Moito peixe e moito marisco, non? Moito peixe e moito marisco, ademais de aquí, da ría, desta zona, non? Da ría da Arousa. Bueno, eso foi uns obradoiros de cociña que tamén traballando para o Concello de Vilagarcía, en onde se fixeron, pois eso, diferentes obradoiros e tal, con respecto ao mar, e traballando con produto daqui, non? O cal, para min, é non solamente un orgullo, sino que, ademais, creo que é moi necesario traballar con produto local, con produto daqui, e enseñar a xente as diferentes posibilidades que ten, por exemplo, un rapante, non? Claro, é que seguramente disme un rapante que eu quedo como estou porque non sei ni si metelo nunha pota, si metelo no forno. Fiquido, non? Claro, é que ese é o problema, non? Que a xente, quizáis a xente máis nova, imos perdendo un poquinho a cultura de comer peixe, non? Este tipo de libros axudan precisamente a iso, non? Como facer para que xente como a min, ou máis novos que a min, pois que non perdamos o hábito de comer peixe, non? Que cada vez, polo menos iso é o que din os datos, non? E estas estatísticas que saen cada certo tempo, que vai descendendo, non? En Galicia, en España, o consumo de peixe, eso me parece un escándalo, non? Que en Galicia descenda o consumo de peixe. É un escándalo, de verdad. Bueno, o primeiro que temos que facer é autoanalizarnos a cada un de nós, non? Porque actualmente non podemos negar que temos información suficiente como para saber cada un de nós o que é unha cociña saudable, o que podemos meterlle pola boca ou que non, entonces non engañarnos, non?
non buscar eses produtos procesados que pensamos que porque poñen na etiqueta e demais. Ademais, hai suficientes programas, suficiente información como para saber que a publicidade está metendo unha caña brutal para que merquemos e vayamos ao súper a mercar eses produtos e demais. Claro, temos prazas fantásticas en donde o mellor produto é o natural, indiscutiblemente. E unha sardiña podo entender de que a mellor non todos nos gusta, non? Unha sardiña, porque resulta forte, un peixe un pouco graso. Ora, que sí que existen xeitos de cociñar esa sardiña sin ser tan forte, sin ter que ir á brasa, sin ter que ser únicamente dese xeito, non? Hai outras formas e para eso penso que os cociñeiros temos que encargarnos, non? É dicir, as diferentes formas de preparar algo como un xurelo, unha sardiña, un grelo, unha navalla, e que poda chegar ao padal de todos e ademais concienciarnos sobre todo de que estamos facendo ben. Claro, pero despois está a outra parte, non? Estes tempos modernos, os horarios do traballo, que os mercados, pois eu, por exemplo, cos meus horarios non teño opción, non? Sí. Para ir ao mercado, ou quizáis é unha excusa, non o sei, no, razón. Pero claro, ao final veste nesa situación que dis, bueno, pois tiro para outra cousa, pero claro, como a min haberá moitísima xente que nos estea a ver que diga, bueno, pois é verdade, pois non como peixe por isto outro, pero tamén podemos botar man de produtos pois ou congelados ou conservas, é dicir que non temos excusa, non temos que autoconvencernos se cadra, non? Ademais, agora os produtos congelados non son como os de antes, agora hai unha trazabilidade en donde nos garantiza unha congelación correcta e demais, non? Si que é certo que estás dicindo, en principio falei da praza, a praza é unha alternativa, pero agora temos supermercados e podemos acceder ao peixe en calquera. Con o respecto a... Sí, que non teño tempo polas mañás, é lógico. Aí sí que cada concello ten que adaptarse un pouquiño á vida actual. Eso sí que... Voto de menos, non? Que habrá un poquinho polas tardes. Efectivamente. Eso é algo onde fai 30 anos, afortunadamente, cambiou os tempos, porque fai 30 anos había unha figura que normalmente, hai que decirlo, era a materna da casa, era que iba ao mercado e á praza e tal, e conseguía esa leituga pola mitade de precio, conseguía ese precio pola mitade de precio e tal, negociaba xa tiña as peixeiras. Afortunadamente, esa figura establecida desapareceu, non? Entonces todo o mundo ten acceso a un traballo e demais. E sí que ten razón, quizáis un día, 2 días, os fines de semana, por exemplo, que xa se abren tamén, pero unhas tardes e tal, sería interesante abrir as prazas de abastos. Pero bueno, sí que son excusas, porque vale, non podo ir á praza de abastos, pero oye, que temos tamén os mercados e tal, non vou ver nombres, pero ahora mismo en calquera aldea hai un súper en donde ofrece o peixe. Entón, a ver, para convencernos, aqueles que comemos ou estamos nesta etapa da nosa vida comendo menos peixe, e recoñezo públicamente menos peixe do que deberíamos. Como moita verdura, gusto de moita verdura, pero non como tanto peixe como me gustaría comer. Moita da culpa, aparte de todo isto que estamos a falar, é porque non o sei preparar. Entón, como comezaría eu a quitarlle o medo, non? A preparar peixe, porque quitasme de pescada así a plancha e 4 cousas máis e non sei máis. Pero iso está moi ben. A prancha, traballar cunha prancha, cunha tixola, está moi ben. É un xeito, ademais, moi sinxelo. Te date conta de que, como pocos un pouquiño de interés e queras traballar a prancha, non vas a sacar solamente un sabor. Vas a aprender a facer máis cousas. É dicir, te explico. Por exemplo, ti estás falando ahora que me dixeches dunha pescada, non? Sí. De coller un lomiño dunha pescada, non? E facelo á prancha. Bueno, pois, pouco a pouco irás aprendendo de que en esa aí o único que tens que coller é un pouco de Martín Codas, botarlle aí con un allo, ligalo un pouco e xa faz unha salsa de viño. Entonces, con iso, tes un proceso natural, que ademais vai engradecer o peixe, non? Se botas un pouquiño de ceboliño, podes coller esa naco de peixe, napealo un pouquiño con esa salsa e xa tes un prato completamente diferente ao peixe, á prancha, seco, que che pode salir ou simplemente con un dente de allo. Xa temos unha alternativa. Pero hai máis alternativas. Podemos facer ao vapor, sin salir da prancha. Sin sair da prancha, podemos cacer ao vapor e pola parte de arriba, pois, meterlle unha salsiña de froitos secos, unha vinagreta que lle podemos poñer por arriba. Eso, estamos falando sin coñer outro elemento que non sexa o forno ni nada, non? A partir de aí,
podemos empezar a traballar con fornos, con outros elementos un pouquiño, pódese decir, máis complexos, que para nada. Eu, cando non quero cociñar, estou bagus ao forno. É que foi unha maravilla, metes ali, preparas a bandexa e olvidas, metes aí e listo, xa está, dentro de media hora tes a comida feita. Pero sí, tamén penso que son disculpas, porque ademais, ti sabes que ahora mesmo o teléfono, menos para chamar, úsase para todo. E incluso hai aplicacións que te din, que tes na neveira? Teño un anaco de pescada, un alloporro, un greló, e tal. E con eses 3 ingredientes te saco unha receita. Prepárame unha receita. Claro, o sea, que pagamos. Fai anos, o único que tiñamos na casa era a cociña galega de Álvaro Cunqueiro e Araceli Filgueiras, non? Era o libro por antonomasia que estaba nas estanterías e que mamá tiraba del cada vez que tiña algunha dúbida. Pero agora non hai disculpa. Agora non hai disculpa, teñemos coñecemento suficiente para saber cales son os valores nutricionais máis importantes que temos que inxerir e temos a facilidade de adquirir in situ unha receita personalizada con calquera destes ingredientes. Pero bueno, mellor que descargar esa aplicación, eu creo que conseguir un exemplar destes 2 libros, tanto O noso mar no teu prato como Pranche lo peito, outro libro de receitas que nos trouxo hoxe Xoanqui. Contanos tamén un poquinho pois do que podemos atopar aquí pois nestas dúas publicacións, porque son receitas faciliñas, entendo, para todos os públicos, é dicir, eu agora chegar a casa, abro o libro por calquera páxina e podería facelo perfectamente, non? Bueno, de feito, abres por calquera páxina e vas a ver acá os ingredientes. Eu dubido, home, excepto ao mellor o principal, estás enseñando unhas ovas de pescada. Vale, por Dios, esto na casa xusto non o teño. Efectivamente, eso non, pero seguramente haces cantidad de veces, pero o resto dos ingredientes. Claro, esto sí, mira, pemento sí que teño. O tes, e o allo, e a cebola, e o aceite de oliva, e todo o que ponga aí, prácticamente todo vas a ter na casa. Eso é moi importante, non? Nos meus libros, nas miñas receitas, para mí parece importantísimo de que non teñamos que ir exactamente a buscar ese alga exclusiva que vai darlle sabor, non? Ou vamos a buscar esa salsa xa procesada, non? A facemos nós. Paréceme básico e primordial, porque sí que é certo de que eu todas as receitas que fago, eso, son receitas de casa, é dicir, non pretendo sorprender a ninguén con unha elaboración complexa, con unha técnica estudiada, sino con os elementos que temos na casa, preparar uns platos e empratar dun xeito que parezca atractivo e pasar dun xurelo que podía ser dun calquera martes a un domingo festivo. Estou vendo por aquí así un poquinho o chou, patacas, que tamén é unha cosa tan non do país, mexillóns, luriñas, un poquinho os nosos ingredientes, dándolles aí unha voltiña que se poden facer cousas maravillosas co produto que temos aquí en Galicia, non? Sí, e ademais, bueno, agora sobra decir xa que estamos en un nivel cum laude en gastronomía, xa non porque o digamos nosotros, porque o galego sempre foi moi humilde e moi reservado. Sempre penso que nos deu vergonha, non? De presumir un pouco do noso. Sí, podemos decir, as rías baixas, temos unhas nécoras, non sei que, pero que temos que presumir moito máis. É dicir, ti vas por a zona de Burgos e presumen dun cardo. Aquí podemos presumir dunha naviza. Podemos presumir de algo tan sinxelo como unha pataca. Non fai moito, estuve en Pamplona e tal, e con un plato estrella, e tiñan unhas patacas bravas. Joder, que non ten nada que ver. A salsa estaba impresionante, pero es que a pataca, me refiro de que con estas historias presumir dun ollomol, calquera presume, porque é un ollomol, dun polvo calquera presume, dun lubrigante, pero temos estes produtos que afortunadamente... Temos algo de prexuízo, non? Con a naviza que decías agora, ou o grel, ou a pataca, non? Parece que son como cousas de segundo. De segundo, cando todo... Home, un exemplo moi claro está no berberecho. O berberecho eu teño 53 anos. Fai 25 anos, o berberecho era un produto que, literalmente, davante 100 pesetas polo quilo de berberecho e leva. Ora estás pagando moitas veces máis cara a camixa babosa, Cuidado. Era un produto que non valía, que apenas tiña ningún valor. O carneiro, cantidad de produtos que... Non, que pasa? A oferta e a demanda. O mexillón ahora mesmo estamos mercando por menos de 3 pavos e tal. Valle tempo.
Dalle tempo ao tempo e comezaremos a valorar o que é o mexillón de Galicia, que é unha obra de arte natural. O que pasa que ainda o temos abundancia de sí, tal, claro, collémola aí como se nada, sí, pero no. A partir, creo que temos que valorar, temos que seguir valorando e temos que facer, penso, unha criba, é dicir, de sentirnos moi orgullosos do que temos e deixar de baixar a cabeza, sobre todo gastronómicamente, polo produto e pola calidade de cociñeiro que temos aquí. Porque as escolas de hostelería que temos en Galicia tamén, nas 4 provincias galegas, son dignas de mención. Eu tive a sorte de visitar todas as instalacións, a xente que está formando aos nosos cociñeiros, xente de primeiro nivel. Bueno, pois mira, te parecimos ir de contado ata a festa gastronómica dos produtos do mar da illa de Arousa. Mira, contoche algo do que tiñan no menú: polvo, sardiñas, tamburiñas, mexillóns, nécoras, ameixas e así ata 14 pratos. Que te parece? Unha de cada. Unha de cada, non? Sí. Bueno, pois se te parece, marchamos precisamente ata a illa de Arousa a gozar deses produtos, desta festa do mar, esa proposta gastronómica que dende hai xa 21 anos organizan e impulsan dende o Clube de Fútbol Céltica, que lle serve para recadar fondos para a súa actividade deportiva. Vémolo na seguinte reportaxe. Bueno, hoxe viñemos a Arousa, festa do marisco da illa de Arousa. Aquí impresionante estas vistas, o marisco, bueno, va a desflipar, comer, beber, bueno, o que lle gusta a xente, non? Festa. Pois nada, vamos a enseñar ahora mismo. He venido ya 3 veces. ¿A la fiesta esta? Sí. Para mí es la primera vez. ¿Y qué tal? Increíble. ¿Qué comisteis por ahí? Pues mira, hemos pedido unos pimientos de padrón, unas raciones de arroz y ahora vamos a por unas sardinas, a por unas tamburiñas y unos mejillones. Pues hemos comido unas tamburiñas, unas almejas a la marinera y unas sardinas asadas. ¿Y qué es lo que más te gustó? Es difícil, las almejas están muy buenas, pero las sardinas es que están impresionantes. Está riquísimo, como todos los años. Aquí pulpo, almejas, mejillones tigre, Sí. paella. ¿Qué es lo que más te gusta de todo esto? Es que me gusta todo, pero bueno, el pulpo. Pulpo. ¿Entre pulpo y almejas? También, sí. Pero entre los dos, ¿cuál? ¿Cuál te quedas? El pulpo. Pues he comido saltinas, almejas y paella también. ¿Lo más rico que probaste cuál fue? Almeja. ¿La almeja lo más rico? Sí, sí. Vaya pintaza teñen estos, Hombre, estupendo. Están riquísimas. Que nas fixo? A cociñeira que tes Sí, aquí? sí. Hombre, Pois teñen unha pintada tan gordas. hombre, aquí todo o mundo ven e repite porque está a salsa. Vamos. Probamos este ano así a cambiar un pouco, a meter un pouco máis de menú para que non sea sempre o mismo e, bueno, vai salindo bastante ben. Isto é super fácil de comer, claro, xa pelado. Isto como comer pipas. Coller o palito e polo rabiño e veña. Ese traballo feito. Xa está todo feito, moi fácil. Aquí estamos a cortar pulpo todo o día. Cantos pulpos tes aí metidos? Non o sei, así non sei o cantos hai. Roban a 40 pota. ou 50, ahora 40 ou 50. Sí, Collen entre as 40. dúas, entre esa e esta. 40, vamos a quitar todos ao mediodía. Bueno, vámonos a intentar. Es difícil decidir, pero las sardinas están muy buenas. Sí. Y los mejillones también, el pulpo también, los pimientos de padrón también. Moi rico, moi rico. É a primeira vez que viñamos. De onde vindes vos? De Carballo. De Carballo, é a primeira vez que vindes? Sí, primeira vez. Que escollechedes para a primeira vez que vindes? A ver, unha paelliña con Unha paella, pimientos, tortilla, unhas brochetas de... A verdad que está todo moi bo. Espectacular. Espectacular. As sardiñas están buenísimas, Sardiñas lo mejor. Sí, ¿no? Sí. Mira que vistas, mira que vistas. Comiendo con estas vistas, que esto no hay que opaje. Esto no tiene precio, ¿eh? ¿De dónde somos? Somos de Cataluña. Ótimo, muito bom, muito bueno. ¿Qué es lo que más me gustó? Paella? A paella? Sí. Sardiña? A sardiña. Pero que máis? Que máis te gustou de todo? Do langostín. Ah, o langostín. Taza, ¿no? Oh, están maravillosos, Carlos. Esto de cocinar aquí con estas vistas... Esto é un privilegio, chico. O entorno é o mellor.
que veñan a comer estes mexillóns ainda por riba daqui do lado, e con estas vistas, que mellor plan. Está a xente encantada con estas vistas, co produto que é boísimo tamén. Están boas, mira pai, mira a lengüiña roja que teñen. Parecen vieiras, casi. Parecen vieiras, claro. Así as facemos nós mellor ainda. Son mejillones tigre. Están bons, eso. Buenísimos. Cal é a clave deste sector, da receta esta? Ai, que estén ben feitiños e nada máis. Non hai clave ningunha. Agua bendita, conjuro de amor. Cantas sardiñas levan cada unha das bandejas? Leva 5 polo tamaño, non é? E cantas? Estas son de 18 un kilo. Aquí non estás, a ti estás facendo sardiñas, xa están vendidas ou estás esperando? No, estes xa están vendidos. Todo o que hai aquí está vendido? Sí, todo. Todo. Mi cuerpo que con esta herida. Hemos pedido los mejillones tigre, las comidas típicas de aquí, para probarlas, de calidad, auténtica. No, non combina máis que as Solamente sardiñas. Coas sardiñiñas xa querín partiño. Tamén xe digo, están pescadas de onte, Son fresquiñas, sí, señor. É o bo que temos na ría. Moi contento ca afluencia de público este ano, o produto saleu espectacular e, bueno, axúdanos moito a seguir para diante. 21 edición e, bueno, esperemos que a xente sala contenta toda e volveran de todos, vamos. A xente vai contenta, quere comer, a xente ven aquí comer. Nada, dalle... Pasar fame. Vale, pues veña, dállelo. Veña. Pois hoxe calculamos que hai en torno a 40 personas traballando aquí, máis ou menos. Cada día andamos rondando as 40 persoas. Xente que ve máis ou menos unhas 2.000, non? Andaremos, sí, calculamos sobre entre 1.500 e 2.500. Dependendo do día, porque os venres un poquinho máis floxo, o sábado é fuerte, o domingo é moi fuerte. Bueno, pois aí estaban todos eses produtos maravillosos nesa festa gastronómica dos produtos do mar da illa de Arousa e seguimos falando con Xoán Quiameixeiras precisamente de peixe, máis peixe, neste caso da anguía, non? Porque estiveches hai nada polo concello de Valga preparando dous produtos que a min de entrada como que me gustaría atoparlles así boa saída na cociña, como son a anguía e a caña do país e, oye, parece que dichedes no clavo aí cos propostas que levachedes a Valga, non? Sí, bueno, encantados. Levamos 4 propostas. Empezou Coque, que é unha gran amiga e gran cociñeira, facendo unha bichisuada de anguía, usando as espiñas da anguía, fixo unha crema de allo porro con esa bichisuada, que estaba impresionante, estaba riquísima. Eu gostei por facer un arroz en paella. Estaba a codija, pero estaba riquísimo. Estaba moi bo, non quedou aí, gran. E despois, a outra proposta era con caña de ervas. A caña de ervas, ela fixo un vasiño con un biscoito medio borracho aí e tal, que tamén estaba moi boa. Eu fixo un estofado con caña de erva, que é das cousas tamén que non... que temos un pouco, porque sí que é certo que a anguía non a temos no mercado continuamente, non? Pero sí que, bueno, para empezar, sí que é certo, a anguía temos que darnos conta de que foi valorada a unhos niveis na Edad Media aquí en Galicia e demais, non? Por parte dos clérigos e demais, en donde se facía negocio con ela, do valor que se lle daba a anguía. A anguía é un dos maiores produtos máis ricos que temos. Pero sí que é certo que vamos un pouco, que facíamos antes, non? As novas xeracións intentan xa buscar o produto xa feito, xa preparado e demais, non? A mí como máis me gusta é fritida, sin máis, con un allo. Todo sabor, non hai... Que rica! E a pel crocante, toda esa grasa, non? Inda que as celebracións son infinitas, ahora mesmo tamén se está facendo a festa da anguía en Valga, como estabas dicindo, non? Non sei cantas propostas hai, non solamente polos restauradores, sino polo cociñeiro que está facendo ahora mesmo ali os show cookings e demais. E pola parte da caña de ervas. Claro, que tamén estaba integrado, non, dentro desas propostas que levachedes vos ali, non? Non era botar un chupito de caña de ervas, senón que era introducilo no menú, non? Sí, de feito, a festa da anguía e caña de ervas, caña do país, sí. Do país vai integrada na mesma festa, non? Por eso a caña. Pero sí que hai que comentar as posibilidades que teñe gastronómicamente a caña de ervas, sobre todo a Eval, porque hai cañas e cañas por aí, non?
pero unha caña de ervas que o que fixe foi un estofado, se a deixa reducir, date conta que salen uns arumes acaramelados debido ao seu azucre e uns sabores a ervas en donde olvídate de ervas provinciais e todas estas historias que lle bota. Simplemente con un vaso de caña de ervas subimos un guiso de tenreira a uns bebedes excepcionais e únicos. Porque ese sabor o atopas con esa caña ou senón non o atopas. Por lo tanto, esas pequenas cousas que falábamos antes do cañoto do grelo e tal, o chupito non se limita solamente á sobremesa, sino á cociña, e animo, por favor, a xente que investigue cos tintos galegos, cos brancos galegos, con estes sabores de cañas de ervas, cañas tostadas, porque sacan nos pratos cousas que non pasan no resto do mundo, porque é algo único. Bueno, pois sí, tomamos aí moi boa nota. Logo, despois, no tempo da xenda, imos repasar a programación precisamente da festa da anguía da caña do país de Valga. Ali en Valga, precisamente, xo decías ti, estiveches con Coque Fariña, porque ademais compartes tamén plató moitas tardes, non? Aí a voltas co prato. Bueno, contame un poquinho como é iso de cociñar, porque claro, aquí, pois presentar, tal, parece que é unha cousa máis sinxela, pero claro, poñerse a cociñar en directo na televisión, aparte xa levas non sei cantos formatos e non sei cantos xa anos aí amosándonos, non? A cociña a través da pequena pantalla. Como é esa experiencia de cociñar na televisión? É fantástica. É do mellor que te pode pasar, porque ademais, en esta Chevó, por exemplo, cando estaba en esta Chevó, tes a liberdade, eu presentaba cociñado e demais, entón, tes unha liberdade brutal. Claro, en A Voltas co Prato é directo. Claro, que é moito máis difícil, non? Non te crees. Cando vas, mira, ali, cando vas convencido do que fas, nada é complicado. É dicir, ti cando faz dun xeito alegre, inda que te equivoques, que pasa, non? De que se te salte o aceite, que se te vai o leite, de que tal, pues, que non pasa nada, é que é algo normal da cociña. O anormal é dicir, corten, limpamos todo e volvemos a empezar. O normal é que se vai o leite, joder. Lembro a primeira vez que estive en esta Chevó, un dos primeiros programas, que caeuse, me estaba botando, non me acordo, uns chícharos nunha tarteira, e o recipiente caeuse. E tal, non? Entón xa cámara xa mirou para atrás. Non, vamos a seguir, porque isto pasa na cociña, aí vai ferver. Se hai algún bicho, vais a matar. É o que facemos na casa, non podemos enganar a xente. Eso, se vas con humildade, e vas convencido do que faz, de feito, sempre defendo, non? Porque en A Voltas co Prato somos dous cociñeiros con unha proposta, non? Entón, nos din, bueno, pois hai que cociñar isto, e despois ven o que dá a proposta a elixir cal lle gustou máis, non? De verdade, os dous son gañadores. Os dous pratos son gañadores, porque calquera dos cociñeiros que pasamos por ali, as propostas que levamos son reais. E verdadeiramente vamos convencidos de que a miña proposta está riquísima. É do mellor que lle podo ofrecer ao público. Por lo tanto, que engaña aí o público. Porque van 800, non sei cantos programas por dous, son máis de 1.600 receitas. Aí está. Sabes? Desas 1.600 receitas, podo asegurar que non hai ningunha que sexa inválida. Todas son válidas, e todas están constatadas e feitas en 30 minutos. Por lo tanto, é unha sensación moi placentera. Logo, sabes como é a tele, na tele tamén formas un equipo moi chulo. E cociñar é algo que nos gusta, bueno, non lle gusta a todo o mundo, pero todo o mundo come. Comer sí, cociñar xa non tanto, pero comer sí. Así que o que máis ou que menos, non me gusta cociñar, pero vou esperar que remates que vou probar. Está ben. Por lo tanto, o que non está atento a como se cociña, está atento a como remates a ver como sabe iso. Sí. Mira, máis cousas, a ver, na túa cociña, que ingrediente ou que produto non pode nunca faltar? Hai varios. Así que sexan socorridos, con isto sempre apaño ben. Mira, un aceite bom, é que non pode faltar un allo. Na miña cociña non pode faltar un allo, unha cebola e algo de verdura. Un pimento, un allo porro, o que vamos ás verduras máis básicas que podemos ter calqueira, e un pouco de aceite de oliva. E a partir de aí, dame ovos, dame carne, dame peixe, dame máis verdura, dame tal.
que se fai un plato, non fai falta moito máis. Sí, porque son ingredientes, non, que ao final, mesturando aí con certo tino, é a mestura perfecta para acompañar con algo máis. Claro, de feito, bueno, antes, de feito, a mentalidade, o que falábamos antes sobre os niveis nutricionais de cada un, e que estamos obviamente informados, non? Antes, sempre, o comentei moitas veces, de que na cociña de fai 30 anos había 6 personas e había que coller 6 bistés, un bisté por cabeza, non? Actualmente sabemos de que con 2 bistés e con máis verdura é o xeito, estamos falando da cociña da casa, é o xeito de comer. Por lo tanto, vamos a coñer esos 2 bistés, vamos facer tiras con eles, en vez de coñer unha sartén, unha tixola, vamos coñer un wok, vamos saltear e vamos darlle unha cantidade importante de verdura, de arroz, por exemplo, de cuscús, de pasta, pero acompañamos esa proteína, intentamos equilibrala. Entonces, por eso, doulle moita importancia a ter na túa cociña un fondo de verdura. Do que seña, sobre todo un allo non pode faltar porque saboriza un mogollón. Un allo de perexil, vas con el ao fin do mundo. Porque abres unhas ameixas e fas un bisté. Sí, tal cual, sí. Mira, din tamén por aí que na túa vida, na túa cociña, as Rías Altas, claro, ti naciches en Ferrolterra, e as Rías Baixas, estás moi vinculadísimo, non, a Vila García, que están as dúas, non, as Rías Altas e as Rías Baixas, moi presentes á hora de cociñar, porque claro, aínda que compartimos gastronomía, pois en cada sitio cambia o conto, non? Cambia o conto. Cambia, sí que cambia. E ademais pareceme superinteresante, eu flipo moitísimo, non? Eu non sabía que era unha... Vamos a falar con propiedade. Sabía que era unha conserva de pescado. Pero ata que cheguei a Vila García non me din conta da importancia que ten o peixe en conserva. Por que? Porque, coño, hasta que eu cheguei a Vila García, a viñera o socorrido, cando non trouxe outra cousa, abres unha lata de sardiña, agora non, agora con unha lata de sardiña fagoche un plato de primeiro nivel, doulle importante, pois con eso aprendín. Cousas das Rías Altas que aquí non vi, por exemplo, o traballar coas xivas. Nas Rías Altas traballase moito cas xivas, con os xocos de 3 kilos, 4, 5 kilos, canto máis grandes mellor, non? E aquí sí que non se ten. Son esas cousas, aquí aprendín o que era o viño tamén. A cultura do viño, tanto branco como tinto, pois as Rías Baixas son moi importantes gastronómicamente. As altas teñen as súas peculiaridades, non desmerece, eso sí que o teño que decir, non desmerece a nécora de un lado e de outro. A nécora galega é brutal, é brutal. Podo asegurar de que a nécora da Costa da Morte, a nécora que hai no límite con Catábrico, como hai na parte de abaixo das Rías Baixas, unha boa nécora, no momento collido, no momento preciso e demais, non hai diferencia. Eu poño en valor iso. E polo resto, dame moita alternativa a saber ter coñecementos da cociña das Rías Altas e das Baixas, porque hai moitas, hai moitas diferentes. E logo, claro, xa meterlle cousas do interior, porque claro, estamos a falar aquí das Rías Altas e das Rías Baixas e tal, pero meterlle logo cousas do interior, se me veñen aí as castañas do Courel e non sei que máis por aí adiante, e claro, temos unha combinación maravillosa. De feito, falabas do Courel, fun pregoeiro e embaixador da castaña do Courel, estuve ali invitado, e vouche comentar. Para min, eu creo que, non sei se é a mellor empanada que comí na miña vida, pero sí a que máis lembro e a que máis repito foi no Courel. Era unha empanada de liscos e acelgas. Mira, ti que... Flipa. Claro, que aquí, acelgas, joder, lisco. Que aquí collemos empanada, con unha empanada de zamburiñas, no yo, que a zamburiñas sola, unha empanada de navallas, que xa está impresionante, xa está rica, non? Pero eu cando cheguei, abrín esa empanada e metiño na boca unha empanada, pero isto que é? Acelga e liscos. Sí, señor. Unha empanada impresionante no medio do Courel, feito con acelgas que estaban ali e os liscos do Courel. Mira onde aprendemos. Hai que andar polo mundo e hai que probar de todo nesta vida, que en calquera sitio nos sorprenden pois cunha empanada pois como é o caso, non? Mira, falamos ao longo desta entrevista dos libros, por suposto, para encher o peito e o noso mar no teu prato. Falamos tamén deses show cookings, tamén deses programas de televisión. A ver, que máis che queda por facer ou que máis che gustaría seguir facendo? Mira, a tele gustame moito, pero o que máis me gusta de todo é investigar. Actualmente, incluso, é que quedan moitas historias
quedan moitas historias de aquí de Galicia que non están recoñecidas, non están recopiladas, sobre todo gastronómicamente falando, non? E se algún día teño tempo, o que me vou dedicar sobre todo é investigar a gastronomía galega, porque sí que están recollidos en 4 libros, pero hai moita anécdota de mariñeiros, de xente de labranza e demais que non están recollidas por ningures e que son auténticas xoias, sabes? Non sei se sabes o que é unha larada de berberechos, aprendino fai pouco. As laradas de berberechos, e outro día vin un vídeo de un mexicano facendo máis ou menos o que se facía aquí fai un século, pero en México con uns mexillóns, non? A larada de berberechos consistía en poñer o berberecho de cupa arriba, na lareira, e se poñía así, e despois apoiados nun con outro, íbanse poñendo todos co cupa arriba. De feito, que a pedra da lareira prácticamente se cubría de berberechos. Eso, o carume do pino seco, poñíase por riba, prendíase lume e facía unha llamarada, non? En donde o berberecho abría, e non lle caía a cinza, e despois se collía e se comía. Eso era o xeito que se reunían moita xente daqui das Rías Baixas, era así, ao redor dunha larada de berberechos con un anaco de pan e un par de botellas de viño todos os veciños a facelo, non? Eu eso non o sabía. Son moitas cousas. A historia tamén, falando do berberecho con cáscara, porque se facía nas empanadas. Hai cantidad de historias que non sabemos, que nos sorprenden, e que, falando das Rías Altas, é algo que non provei na miña vida. Nunca volvín a probar a empanada de xouba afumada. Antes era unha cultura o de afumar a xouba, se collían as varillas dos paraugas vellos e se afumaban, se atravesaban polos ollos e se afumaban. Despois eso, se mollían en salazón e salían aí un produto anchoado que flipabas, deixouse de facer todo iso. E con iso facíase unha empanada que ahora vimos un sitio en donde podamos probar, non existe. Virá algún cociñeiro con 4 estrellas Michelin ou máis, ofrecer a reinventar a empanada que facían os nosos avós, entendes? Sí, señor. Pero claro, queda moito por que descubrir sin avanzar da cociña galega. Bueno, pois agardando que teñas ese tempo tan preciso, non, para poder investigar e para que poidas plasmar en moitos máis libros como estes que hoxe nos trouxeches aquí ao programa, pois toda esa sabedoría popular da nosa gastronomía e da nosa tradición tamén da cociña galega. Xoanqui, foi un placer recibirte no programa, se te parece. Brindamos con Martín Codas, logo levo a botella que ya teño que botar a pescada, non? A pescada, home, é un chorreño, claro. Graciñas por vir. Saúde. Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Codax e Concello de Sanxenxo. Aquí estamos xa de volta no Verán. Imos agora coa nosa axenda de eventos pros vindeiros días e comezamos, se lles parece, no Concello de Valga. Somos Monulius. A vila xa está preparada para a 35ª edición da Festa da Anguía e Mostra da Caña do País. A programación xa arrancou o día 23 coa ruta concurso Tapa Anguía. Este venres celebrouse a cata final deste concurso tradicional de caña do país e desta hora temos música coa Quinquillada, pero esta fin de semana temos as xornadas fortes. Este sábado ao mediodía arranca a degustación de tapas de anguías nos locais hostaleiros. Pola tarde farase a demostración do destilado tradicional do augardente e a noitiña concerto da Banda de Música Municipal de Valga. A continuación, concerto destes que estamos a ver, Monolius Dop e logo máis música con Charleston e o grupo Ráfaga. Concerto de Baiuca aquí en Sanxenxo. O de Catoira ofrecerá unha actuación no Parque de Punta Dicaño vindeiro día 7 de setembro. O concerto terá lugar no marco do programa Orballo Cultural, unha proposta que se enmarca nos concertos do Xacobeo, unha iniciativa coa que se busca celebrar a riqueza musical, gastronómica e artesanal da nosa terra. Este concerto de Baiuca será unha actuación de balde.
E como non, tamén temos que ir á Feira Franca de Pontevedra. Un evento que chega xa á súa edición número 24, dedicada este ano ás meigas. A Feira Franca comezará o venres 5 cos pregoeiros a cabalo percorrendo as rúas do centro histórico da cidade. Xa nese día teremos animación con música, malabaristas e compañías de teatro. O sábado 6 teremos o mercado medieval dende pola mañá. O mediodía terá lugar a recreación do transporte do viño e pola tarde o gran torneo medieval. Tamén durante toda a xornada haberá animación polas rúas con bufóns e trovadores, así como mostras de oficios tradicionais, exhibicións de cetrería e obradoiros para a rapazada. Este ano vanse montar na rúa case 160 mesas de particulares para o sábado mediodía, ao tempo que máis dun cento de locais hostaleiros se preparan tamén para ofrecer os seus xantares medievais. E o noso seguinte convidado é mariñeiro, leva anos creando contido para as redes sociais e agora lanzouse ao mundo do cine. Temos aquí connosco no Verán Verán a Rogelio Santos Queiruga. Que tal, Rogelio? Moi boas. Hola, moi boas. Benvido ao Verán Verán. Antes nada, bueno, preguntarse un poquinho como vai este verán de 2025. Bueno, con moito traballo, a verdad, no mar, na horta, o que mencionabas do cine, aínda que é unha pequena... O sea, son 3 escenas, pero bueno... Bueno, por algo se empeza, non? Sí, son 3 escenas das que me sinto moi orgulloso porque é unha película colaborativa entre España, Galicia, grabado aquí en Galicia. Estou moi orgulloso de haber participado aí, aparte que foi unha experiencia moi bonita porque o mundo do cine para min era desconocido e igual que xa me pasou no seu día na tele, como me pasa con vos cada vez que veño da vos, tratoume todo o mundo de maravilla, a verdad, sentíme super a gusto, aínda que eu non considero que teña dotes como actor, porque eu son máis de realismo, non? De gravar desde a miña lancha. Bueno, cando a xente o vexa entenderá por que me foi cómodo. O papel ten moito que ver con mi hijo pequeniño papel que fago. Bueno, estamos a falar da película Leo y Lou, que se vai estrear agora en nada, no mes de novembro, unha película dirixida por Carlos Solano. Bueno, cando che xurdiu a oportunidade, non? Cando contactaron contigo un poquinho pois para participar nesta película, non sei se o tiveches que pensar moito ou se xa te lanzaches aí á gran pantalla. Pois mira, si che dixo a verdad, a min cóstame decir que no a cualquier propuesta que me fajan, porque eu creo que cualquier oportunidade é válida para aprender, sobre todo, e tamén porque eu creo que está ben colaborar os uns cos outros e axudar en todo aquilo donde podas, non? Entonces, nunca me fijei si de onde me chamaban era dun xornal importante, nacional, ou era un xornal máis pequeno, máis local, igual que a televisión, igual para dar charlas, érame indiferente que fora unha pequena escola unitaria ou que fora un instituto grande, non me mirei a eso, non? Entonces, cando me escribiron, que ademais estuveron intentando contactar comigo por varios medios e non daban contactado comigo, porque hai épocas nas que teño moita saturación de mensajes, co traballo do mar e outras obligacións familiares non me dá a vida. Entonces, cando consiguen contactar comigo, eu non sei por qué, pero quedeime ca idea de que era un pequeno corto ou algo así, unha cousa pequena. Sí, unha cousa pequeniña. Sobre todo porque tamén chamándome a min, decía, bueno, pois quedeime con esa idea. Dixenlles que sí, e entonces, claro, mandaron o guión, mandaron o enteiro, pero tamén mandaron a parte onde o que me tocaba a min principalmente, non? Máis resaltado. E claro, fun deixando pasar o tempo hasta que faltaban poucos días para ir. Cando o miro, digo, ostras, pero este guión moi grande, pero isto que é? Voume para o sitio de rodaje, chego a Ferrol, encontrome unha nave enorme, con, pois non recordo, pero ali había decenas de personas, había unha sala de vestuario enorme, vexo pasar a algúns dos actores dos cales eu era fan cando era un adolescente, como María Larralde ou Manquiña e outros, e digo eu, ui, isto non é un corto.
Sí, foi así un pouco. Como foi para ti? Estás máis que acostumado, non, a poñerte diante da cámara cando gravas todos os vídeos dos que logo falaremos, pero claro, unha cousa é gravarse ou ir á televisión, que tamén estás máis que acostumbradísimo, pero claro, meterte, non, nun, entre comiñas, fregado como este, non sei, non, a sensación, claro, eu nunca participei nalgo así, non sei, esa sensación que tiveches, non, ao estar rodeado de tanta cousa, non, tanto foco como tiña que haber ali e tanta historia, non? Bueno, sentínme afortunado. O que pasa é que eu teño un problema, é que me gusta facer as cousas ben. Eu para facelas mal non teño un gran sentido da responsabilidade, pero pásame con plantar as patatas ou con publicar en redes ou con ir ao mar ou con ir á tele, que eu quero facelo dentro do que eu son o mellor posible, dalo todo, estar centrado. Entonces, claro, aínda que poda aparentar certa naturalidade, por dentro estou super nervioso, he feito un flan. Pero, como che decía, todo o personal da película e o propio director foron excelentes comigo, facilitáronme todo moitísimo, sobre todo porque era un mundo completamente alleo a min. Tamén me dou a oportunidade de valorar moito máis os actores e actrices do noso país e o mundo da cultura que tanto nos dan, pero que tanto traballo envolto hai detrás, tanto sacrificio, tantas horas, tanta dedicación, que merecen o noso, aparte de disfrutar do que fan, merecen o noso aplauso e reconocimento. Bueno, xa sei que non está ben desvelar, non, as tramas das películas, pero a ver, contanos un pouquiño, adiantanos un pouquiño, pois polo menos un pouquiño da túa presencia na peli, se nos podes adiantar un pouquiño, se pode, porque igual ainda non se pode, non sei. A ver, eu creo que non debo, pero o que sí podo facer é recomendar a todo o mundo que a vai a ver, porque vai a extraer grandes leccións dela, vai a disfrutar moito, é unha película emotiva e con grandes profesionais, sí, é o que podo decir. Bueno, pois desexando que se estree esa película, ademais, eu teño moitísimas ganas de vela polas localizacións que saen nesa película, que son fermosísimas, así que... É que Galicia está de moda, a cantidad de cine e series que se están gravando aquí na nosa terra é impresionante, e non é raro, porque temos, sea cidade ou sea entorno natural, somos privilegiados. Bueno, pois estaremos iso, moi pendentes de cando se estree esa película, por suposto, para ir a ver os cines. Xa dicía antes, non, que a Rogelio pois o coñecemos polas súas publicacións, que xa levas uns cantos anos subindo aí contidos a redes sociais, e te xa case 75.000 seguidores no Instagram. Bueno, como faz, non, para manterte aí? Porque chega un punto no que, claro, entre, que dicías ti agora, entre tanta cousa que teño que facer e tal, non teño tempo a nada, pois como faz, non, para seguir aportando contido sempre, aportando novos contidos, información, que aparte moitísimos seguidores amantes do mar que están aí pendentes pois das túas informacións e dos teus consellos e de todo o que vas publicando aí? Bueno, a ver, cada día cando vou a mar é moi fácil publicar contenido porque cada día é unha experiencia distinta, con distintos peixes, anécdotas, cuestións que me xurden, porque eu sempre estou un pouco pensando na xente que compra o peixe, na xente que vive a moitos kilómetros de distancia de Galicia, cousas que ao mellor para nós damos por sentadas porque forman parte da nosa vida, da nosa historia desde sempre, para outra xente é completamente desconocido. Entón, éme moi fácil crear contenido, se vou a mar, éme moi fácil, ás veces tamén a actualidade se presta, ou preguntas que me fai a xente polas redes, dar unha resposta a esas preguntas, tamén me axuda a crear contenido novo, pero sobre todo que é algo que me fai feliz. Eu, como non é do que vivo é o mar, non teño a presión de ter que quitar contenido, non sei como explicarcho, non teño un afán, unha avaricia, unha codicia por publicar e tal, non, senón que me deixo levar un pouco polo que sinto, pola actualidade, polo que creo que lle pode interesar ás persoas, peixe de temporada, consellos de como preparalo, bueno, un pouco nesa línea, non? E ademais tamén me axuda moito a continuar creando contenido, ver todo o cariño que a xente me mostra, que ademais vai moito máis alá das redes. Cada vez que ahora mesmo vou a cualquier pueblo, a unha feria gastronómica, a unha festa, ao que sexa, me para xente ou noto que me reconocen, a xente conmigo, por unha parte, ou é super prudente e non quer abordarme por non... Sí, o típico que se fai, non? De non molestar, entre comillas. Sí, hai moita xente que me reconoce, noto a que sorrí, eso é moi bonito, e ao mellor non me ven falar por eso.
e os que me veñen a falar é con moito cariño. E iso a min dame energía, porque evidentemente detrás de facer publicacións hai un esfuerzo, sobre todo se estás aí metendo os aparellos, que as mans molladas, sacando os peixes, que a presión de ir para a lonja para vender, que a presión de que o mal tempo non che colla os aparellos no mar, bueno, todo o que implica o traballo dun mariñeiro, non? Estando cas mans molladas, quitar de móvil, secalo para gravar unha toma, estar pensando en que vas contar, hai un esforzo detrás. Eu vexome máis que recompensado, a verdad. Mira, como levas o tema dos haters? Porque claro, non se lle pode gustar a todo o mundo. Eu, a ver, normalmente, se algo non me gusta, pois tampouco me poño a criticar así gratuitamente, pero, a ver, nas redes sociais, eche o que hai, non? E hai haters en todos lados. Ainda vin outro día que compartías, non, unha crítica, bueno, con insultos e todo, porque falabas en galego. Como levas todo iso das críticas? A ver, o primeiro levaba o peor, ahora intento darlle menos importancia, pero sí que sempre tuve unha actitud de intentar incluso proteger a esas personas que me falan mal, sobre todo cando se trata de perfiles que salen ca súa foto, que teñen un nombre, porque ao mellor a xente non é consciente de que o que poñen aí na red social queda fijo e están dando unha imagen de sí mismos ao mundo que lles pode perjudicar no seu traballo ou na imagen que a xente teña deles. Por un momento de cabreo ou por algo malo que lles pasou na vida e que ao mellor o pajan comigo ou con outra persona e non ten ningún sentido. Entón, trato de eliminar eses comentarios, bloquealo, cando é algo que eu creo que debe de ser contestado, non pola persona que mo dixo, sino porque ás veces hai comentarios que pode haber unha dúda legítima ou que pode haber un interés legítimo, non? Entonces, eu cando collo poño unha contestación ou un mensaje que non é tanto para esa persona, sino que é un pouco para todo o mundo, non? Con respecto ao gallego, pois así como hai, a ver, eu son de Queiruja, dunha parroquia mariñeira, todos os meus compañeros de traballo falamos en gallego, todos no mar, polo aparato de rede falamos en gallego, cos meus veciños, conocidos e amigos que viven en Madrid, que viven en Barcelona, que viven en Estados Unidos, cando falo con eles, falamos en gallego, é o idioma no que me criei con miña nai, con miña abuela, con meu pai, non é unha cuestión ni siquiera, como che diría, a xente asocia ás veces o falar gallego ca política, e non ten nada que ver, ten que ver co noso ser, ca nosa cultura. O principal, o idioma de Galicia é o galego. Como o nome indica, non? E a maiores, e que ademais a maiores sabemos o castellano, como para meterse con nós, que somos políglotas, falamos, todos os gallegos falamos nun idioma. No, temos unha moi boa sorte, sí. Temos moito mérito, non sabemos un, sabemos dous. Eu creo que eso é estar por riba, non estar por debaixo. Ademais de toda a carga de riqueza que leva asociada ao idioma, a nosa cultura, a vinculación ca terra, cos nosos antepasados, con toda a sabiduría que nos trouxo hasta aquí dos nombres. Eu, nos últimos tempos, vou a intentar dar a conocer algúns nombres do mundo dos peixes e do mar, que tamén eu dou por sentado. Meter un palangre a bordo chámase chalar, pero cando ti na casa o pasas dunha cesta para outro para clarealo, para meterlle os anzuelos que faltan, chámase, polo menos na zona de Porto do Son e Ribeira, alistir ou alistar. E eu creo que eso é maravilloso. Claro, unha linguaxe moi rica non dentro do mundo do mar e ademais en cada zona, porque non mesmo que podes dicir ali en Porto do Son que o que se pode dicir aquí nesta parte da Ría da Arousa, non? É dicir, moita riqueza repartida ademais en cada ría, temos moitísimo vocabulario tamén, non? Os haters a veces hai nos que tomar tamén con humor, hai nos que tomar de quen ven, que non é un sentimento mayoritario. O sentimento mayoritario que eu atopo nas redes é o que é principal en Galicia, de xente respetuosa, de xente empática, con tacto, con xente educada, con xente inteligente. Esa é a xente que eu trato a diario na vida e nas redes. Os haters, polo menos no meu caso, son minoritarios. Tamén creo que ten que ver co que ti das. Si ti eres respetuoso cos demais, hasta cando che atacan e non vas ao insulto nin a todo eso, tamén vas a recibir respeto de parte dos demais. Bueno, pois se parece falamos un poquinho dos contidos que nos ofreces a través das túas redes sociais. Eu como seguidor que son de Rogelio, pois claro, os que máis me prestan pois son aqueles nos que podo ver o seu día a día como mariñeiro. Claro, para min unha profesión tan descoñecida, na miña familia nunca houbo mariñeiros, eu pois o mar debín de montar 5 ou 6 veces nunha embarcación, entón claro, vexo contidos que me resultan de moito interese porque non teño nin idea de
de todo iso, non? Cal é o contido que máis che presta facer? Porque claro, podemos ver, non? Pois cando colles algunha captura que é curiosa, cando falas pois algunha cuestión medioambiental que lle pode afectar a ría. Cando tes aí a oportunidade, porque tamén é como un guión que vai en limpo e que vas facendo os contidos a medida que vai xurdindo, non? No propio día a día. Cal é o que máis che presta? Bueno, a min gústame descubrir a xente especies de peixes que non viron nunca porque non suelen estar na pescadería, sean comestibles ou non. Tamén eses pequenos detalles da vida en miniatura do mar que fai posible que o mar de Galicia sea tan rico e teña tanto peixe, tanta variedade deles, non? Eses son algúns dos contenidos que máis me gustan, aqueles nos que a xente se sorprende e di, non tiña nin idea que houbera isto na nosa terra. O outro día compartín as imaxenes dun pequeno molusco mariño similar ás babosas de terra, pero mariño, que ten uns colores moi chamativos, amarillo, azul. E claro, eu é que hasta me sentí orgulloso de mostrar eso porque sempre asociamos os peixes coloridos, chamativos, co Caribe, ca barrera de coral de Australia, e que os temos aquí na nosa terra, non? Vin ese vídeo, vin tamén o dese carracho que estaba aí nese peixe, e vin tamén un vídeo que imos ver de contado de cabaliños de mar, que eu tamén pensaba que era unha cousa que non tiñamos aquí en Galicia, e sí que temos cabaliños de mar aquí nas nosas rías. E aí mirade, está o cabaliño de mar, aí nadando entre as algas, vou no coller con moito coidado, enseño-volo de novo, védelo, aquí está o cabaliño de mar, que ademais en Galicia temos dúas especies deles e este é unha das menos frecuentes. Mirade que chulada. E aí vai inmediatamente para o mar. Bueno, é que non só temos un tipo de cabaliños de mar, senón, aí o vimos con Rogelio, coas explicacións de Rogelio, temos ata 2 tipos de cabaliños de mar, non, Rogelio? Efectivamente, temos o máis típico que reconocemos todos, que é o que ten pois como crins de cabalo, non? Ten filamentos desde a cabeza, todo pola parte do lombo hacia fora, pero despois hai outro tipo que é liso, que é como se non tuvera crins, é completamente liso pola parte de atrás. Ese é bastante raro, pero en Galicia existe e pasa con moitos tipos de peixes. Por exemplo, a sardiña, cando se fala de sardiña hai unha única especie, pero en cambio tamén falamos de raia como se fora unha única especie, e en cambio temos unhas 6 ou 7 principales, cada unha con un dibujo distinto na súa piel por riba, e ademais despois tamén temos unha raia eléctrica, unha raia ortija que dá descargas, como as angilas eléctricas do Amazonas, igual. Iso tamén dentro da ría? Tamén dentro da ría, si é grande, cuidado, porque che pode dar un bo calambrazo, non che mata, pero dache un bo susto. Daí ven o nombre que se dá en gallego tamén de tembladeira, porque fai aí temblar. Moi apropiado, sí. Sí, e despois temos raias tamén como as souxas e pastinacas, que, bueno, esas hai que ter cuidado porque teñen un dardo venenoso, que hai unha variedade inmensa de peixes e mariscos e criaturas no mar, que os mariñeiros xa conocemos, que o mundo da ciencia tamén conoce, pero que hai que aproveitalo e trasladalo á sociedade toda. Pero que xente como a mí non coñecíamos que había eses 2 cabaliños de mar aquí en Galicia. Se che parece, Rogelio, imos con outro vídeo, agora cunha mamá lumbrigante que estaba cargadiña de ovos. Boliñas redondiñas de onde nacerán os futuros lombrigantes, que debe de estar a punto de arriala xa, porque está completamente madura, e son exentos de ovos. Este lombrigante seguramente, se o fóramos a vender, pois poderíamos pagar por el uns 60 euros, máis ou menos. Nos imos a mandala de volta para o mar, a riala con coidado, ademais vai a ir de volta cun pan debaixo do brazo. Para que se alimente este fuerte, arriámoslo onde a pescamos e cría eses lombrigantiños. Bueno, pois xa dicía aí Rogelio no vídeo, ese exemplar de lumbrigante no mercado podría valer ata uns 60 euros, pero como ten que ser, devolvíchela ao mar, non? Claro, porque que se queremos que o día de mañán coller lombrigantes, temos que deixar que teñan as súas crías para que meden, se desarrollen, cumprir as normas que teñen que ver ca pesca, non é para acabar ca pesca, é para que a pesca siga existindo e incluso para que teñamos unha mellor gestión dela. Eu creo que é unha das cousas máis bonitas que me pasan no mar, porque mira, pescar un lombrigante grande que me vayan a pagar por 100 euros é moi bonito, eu traballo para ganar cartos,
pero ese mar que che dá tanto, eses gestos de coidalo, un lombrijante que che ven que o poderías vender por atrás, escondido e tal, sin embargo, devolvelo ao mar, é unha sensación de verdad que a min encantaríame que todo o mundo o pudera vivir, non só o de agarrar ou conseguir cousas, sino que ás veces desprenderse delas cun bo propósito é algo que non che encherá o peto, pero encheche a alma. Claro, porque todos eses odiños ou ovas, non sei como dicilo, non que tiña aí a lumbrigante, pois é o futuro do mar, non? Claro, e ademais que, fíjate, os lumbrigantes é dúas das criaturas do mar que máis temos que proteger, porque e ademais a importancia de que ás veces non conocemos ese mar no que estamos pescando. Estamos pescando nun mar que é un enorme desconocido para nós e hasta para a xente do mar. Eu descubrí moitas cousas importantes para o meu traballo, para facelo ben e para valoralo, gracias á ciencia que temos en Galicia, aos organismos de investigación científica que temos en Galicia, como o Instituto de Investigacións Mariñas de Vigo, o IEO, e outros tamén que son de ámbito privado e autonómico, como o CEDMAR, que ten colaboración da Xunta. Gracias a eles descubrín detalles que son fundamentales, como, por exemplo, que unha sentola en 2 anos alcanza a talla comercial, ou probablemente incluso antes. En cambio, un lombrijante, para ter 1 kilo de peso, fanlle falta 10 anos. Entonces, cando comemos un lombrijante, no lombrijante con arroz, de 2 kilos ou 2 kilos e medio, estamos consumindo un produto que ten ao redor duns 25 anos de vida. E non olvidemos que un porco críase nun ano, e un pucho pouco máis leva. Entón, para que valoremos o que pescamos, que valoremos o que comemos, que valoremos cando vendemos estas cousas a ben comprar xente de fora que di que caro é o marisco. Non, son ibéricos do mar de enorme valor, que non se queixen, e tamén a importancia de coidalo para que críen, para que haga relevo. Bueno, pois imos con outro vídeo, agora unha curiosidade que creo que nunca tal vira Rogelio, vémolo. Hoxe ven nas redes unha cousa que me parece increíble, unha pasada. Que vos parece que é isto que teño aquí na man? Vos que diríades que é? Unha esponxa, ao mellor podíades decir que se trata dunha esponxa de mar, non? Redondiña, que hai ás veces pejadas nas pedras. Bueno, pois, fijádevos, trátase dun pateiro, dun tipo de pateiro dormiñento que está completamente recuberto de esponxa e apenas se lle ven aí a formiña das pinzas en color rosa e aí agachadiños, pois os olliños e as patiñas, mirad as patiñas, vedes que camufladiñas ten, mirade, estou no abrindo as patiñas e serras con coidado. Non é porque este morto ni medio morto, é estrategia de camuflaje, e máis porque este tipo de pateiros, dos que hai unha variedade moi parecida dentro da ría, en máis profundidade, que lle chamamos pateiros dormiñentos, e que teñen unha forma moi parecida a esta, o que pasa é que non están así recubertos de esponxa. Eu xa os vira a outros mariñeiros en fotos e vídeos, e tamén os vin nalgún libro, pero nunca viñera un nas nosas redes. A verdade é que estou alucinado con isto, que a enorme variedade de criaturas que hai no noso mar en Galicia. Bueno, pois aí estaba, misterio resolto, ese pateiro dormiñento, non é, Rogelio? Sí, a ver, eu puxenlle pateiro dormiñento porque sabes o que pasa? Que, como son tantos os peixes e as criaturas que temos no mar, en Galicia, moitos están sin nombre. Quero dicir, teñen nombre científico, evidentemente, pero non teñen nombre coloquial. Entón, eu chamínlle pateiro dormiñento porque hai uns que se pescan dentro da ría que si lles chamamos pateiro dormiñento, que é moi parecido. Este, ademais, está recoberto como dunha esponxa. Claro, que non se veía nada. Eu, por casualidade, me din de conta de que non era unha esponxa. E que parecía tal cual, un cachiño de esponxa. Sí, tal cual. A min pareceme, ademais, super entrañable. E ademais, fíjate que ese tipo de contenidos son super atractivos para os rapaces pequenos, e que bo é que teñan contenidos nos que se fijar relacionados ca naturaleza, relacionados con Galicia, e ademais que son educativos e que lle fan ter interés polo mundo que os rodea, non? Bueno, pois te parecimos co último vídeo, levamos xa 3 vídeos falando do mar, porque Rogelio é mariñeiro, pero que tamén ten tempo para ir á terra. Coliñas, patatas de sedo, que están todas nasidas e moi ben, e pola mañá antes de ir para o mar estendín o arjeiro das galiñas que puxen o domingo á tarde.
E agora vou a ver si poño as patatas de tarde. Estou esperando polo trator que está a chegar. Pois aí estaba, non? As patacas, que tamén hai tempo para todo, polo que vexo, Rogelio. Bueno, a ver, a zona das Rías Baixas e das Rías Altas é unha zona onde os que vivimos aquí sempre complementamos o traballo no mar ou outros traballos en terra ca agricultura de autoconsumo, non? Con ter as galiñas, con ter o porco, con botar as patatas. Eu moitas veces estou no mar pescando e dixo que afortunados son, porque estou aquí ao pé da miña casa, eu vivo moi cerca do mar, estou aquí ao pé da miña casa pescando peixes, levo 30 anos pescando peixes aquí e seguímolos pescando, miro para a terra, vexo as leiras que traballo e dixo, en terra temos de onde extraer tamén alimento. Comparto eses vídeos da terra tamén para animar a xente a que se poña mans á obra, que aínda que ás veces veñan plagas, semeras que che fan perder o produto, o que planta algo sempre ten, e temos que aproveitar este clima que temos apropiado para tantos cultivos para non deixar todo a xestas. Hai que recuperar, plantar frutales, botar patatas, ter jaliñas e ter animales, aínda que non las fajan registrar, pero hai que ser rebelde aí e hai que darlle para adiante. Pois sí, hai moita terra en Galicia, xo estamos vendo estes días, non, con todo o que está pasando por Galicia adiante, hai moita terra e temos que darlle un uso a esa terra. Bueno, máis alá das redes sociais, xo dicías ti hai un anaco, non, esa tarefa de divulgación que tamén se fai de forma presencial, porque ti andas percorrendo o país, pois facendo charlas, facendo visitas a centros educativos. Contanos un pouquiño como é pois o feedback que se soe dicir, non, esa resposta entre as túas presentacións, as túas charlas e a resposta un pouquiño do público. Bueno, a ver, os rapaces son o mellor público do mundo, porque a verdade é que eu noto que van moi ben instruídos xa desde a casa, por seus pais, por seus avós, e tamén nos coles os profes fan unha labor increíble, non solamente de enseñarlles pois as materias que lle teñen que enseñar, sino que na escuela tamén se aprende orden, respeto, disciplina e demais. E a verdade é que, claro, eu vou un pouco con ventaxa porque eu non lles fago examen, non me teñen que rendir contas, simplemente lles fago unha exposición, moitas veces do que é o mundo do mar, moitas veces vou co pantalón de agua, sobre todo cando son máis pequenos, para que entendan que para min ser mariñeiro é un orgullo, e así é como debemos de ver a todos os meus compañeiros, os que adoro, os de baixura, os de altura, e a resposta que teño é moi boa. Normalmente eu salo dali cunha sonrisa na cara, os alumnos tamén e os profes tamén. E aparte que, eu que sei, poñer o meu granxiño de area entre os máis pequenos, dar a conocer as normas para proteger o mar da Consellería do Mar, da Xunta de Galicia, de respetar as tallas mínimas, de non tirar basura ao mar, de ser compañeiros, a min é algo que me enche de satisfacción e de orgullo e que fajo encantado. Dame pena cando me quedan coles sin visitar. Sí, porque de feito, por exemplo, o ano pasado quedaronme varios coles sin poder visitar, espero este ano poder retomalos e ir. Fun a moitos, pero non a todos os que me chamaron, nin a todos os que querería, non? Pero bueno, aí seguimos e este ano volverei a visitalos. Bueno, despois de tanto traballar no mar, na terra, con todas estas actividades de divulgación, haberá tamén que ir un pouquiño de festa, porque creo que tamén é bastante festeiro, e ademais temos aquí por diante en Porto do Son moitísimas cousas. Temos aquí San Ramón de Nebra os días 30 e 31 de agosto, festas do Carme do 7 ao 11, logo na túa parroquia ali en Queiruga, churrascada de final de verán o día 13, e eu polo que vexo por aí nas redes sociais creo que tamén é bastante festeiro, non? Pois sí, son, a ver, eu son dunha parroquia donde desde que teño uso de razón hai unha comisión de festas que organiza as festas do verán. Cada ano cambia, hai 10 veciños distintos ao frente desa comisión de festas. Sí, porque senón... Para que non queime, non? Claro, senón queima moito, non? E aparte, tamén ten unha outra parte boa este método, que non hai moitos sitios, e ali desde logo funcionanos, porque é unha das poucas parroquias nas que se mantuvo no tempo pois esa tradición de organizar as festas parroquiales, e ademais unhas festas que inclúen todo, porque inclúen sardiñada, inclúen a misa da playa, inclúe intentar ter orquestas e grupos para todas as edades, actividades para os nenos, o sea, son unhas festas moi ricas, non?
É algo que vivín desde pequeno, que vivín desde sempre. Hai un enorme espírito de colaboración entre os veciños de apoiar as festas. Entonces, claro, eu son de festas, son de orquestas, encántame, disfruto moitísimo. Tamén me gusta as bandas de música, gustanme os gaiteiros pola mañán a primeira hora. O único que non me gustan moito, sabes que? Non me gustan os fogos artificiales, pero non me gustan as bombas de Palenque, non? Sí, porque sí, entendo que é a maneira de que se sepa que no sitio é festa, e que os pueblos de alrededores identifiquen é festa en Queiruja, pero resultanme demasiado ruidosas, estruendosas para min. E dixo eu, mima, pois os miniños, animales e tal, é algo así un pouco irritante, pero bueno, eu tamén che son de que as cousas teñen que ser o que decida a maioría, e hai que tamén intentar, pois, aceptar aquilo no que a mí non che gusta tanto, pero bueno. Bueno, pois moita festa polo Concello de Porto do Son, tamén esas festas aí en Queiruga, pero se te parece, imos rematar neste caso en Rianxo, que tamén podemos achegarnos por ali, pois en concreto o Rock in Ría, que se vai celebrar ali na Vila Rianxeira os días 5 e 6 de setembro. No cartel atopamos pois de todo un pouco, a daqui da Ría, os festicultores e a banda da Loba, coa que hoxe imos despedir este penúltimo programa da tempada. A semana que ven, bueno, pois aquí estaremos co mellor do mellor deste verán de 2025. Rogelio, marchamos pois brindando como sempre. Foi un placer recibirte hoxe aquí no programa. Eu vin e voume todo contento. Moi ben, moitísimas grazas. Dende Sanxenxo e para toda Galicia, verán. Co patrocinio de Adegas Martín Kodax e Concello de Sanxenxo.